Ben, pois creo que xa estamos todos e todas, así que moi boa tarde e damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación de data 27 de xullo de 2021. Señor secretario, ten a palabra. O primeiro punto da sesión do día de hoxe é a aprobación se procede ao borrador da ata sesión de temos que ir de aprobación, entre outras, a ata conspecta sesión extraordinaria do 8 de xullo de 2021. Punto seguinte. O seguinte é dar conta de decretos de alcaldías e dos barrios. Darse conta ao pleno dos decretos desde o expediente número 879 por 975 virus. As atas da Xunta do Goberno local procedentes ás sesións do día 10 a 7 de xullo de 2020. Punto seguinte. Calendario laboral 2022. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa, boa tarde a todas e a todos. Ben, o acordo que se formula é designar os festivos locais para a elaboración do calendario laboral do ano 2022. As administracións locais temos que designar 2 días como festivos para que se engadan aos 2 días que designan as comunidades autónomas e aos 10 días festivos que designa o Estado. Por lo tanto, a proposta que se realiza como festivos locais no noso Concello, como podería ser de outra maneira, é o día 16 de agosto, o día do patrón de San Roque, e o día 1 de marzo como martes de entroido. Veñen sendo os festivos locais habituais e seguimos a mesma proposta, entendendo que a lógica e a máis razoable e a que se deba elixindo como pode ser de outra maneira. Por dar información aos veciños e veciñas que nos están escoitando, a Comunidade Autónoma designou como festivo local o 17 de maio e 24 de xullo, Día de San Xoán, o 17 de maio, e o Estado elixiu como os seus 10 días festivos o 1 de xaneiro, o 6 de xaneiro, o 14 de abril e 15 de abril, sobre Serempre Santos, o Día Nacional de Galicia, o 25 de xullo, o Día da Asunción, o día 15 de agosto, a Festa Nacional do Estado, o 12 de outubro, o Día de Todos os Santos, o 1 de novembro, o martes 6 de decembro, como Día de Constitución Española, e o xoves 8 de decembro, como a Inmaculada Concepción. Por lo tanto, a proposta que se realiza, paso a ler os acordos, primeiro, designar como días de festa local para o ano 2022 de carácter retribuído e non recuperable os días 1 de marzo, martes de Entroido, e o 16 de agosto, San Roque, e segundo, notificar o presente acordo do Departamento correspondente da Xunta de Galicia e comunicar as persoas aos servizos municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos conjuntos. A data límite para chegar a este acordo era o 1 de setembro, temos o tempo suficiente, por lo tanto, nada máis que añadir nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi boa tarde a todos e a todas as integrantes da corporación e a todos os que están a escoitar nas súas casas. Ben, moi brevemente, estamos obviamente a favor desta proposta porque é a proposta tradicional dos festivos que son tradicionais na nosa vida cando non vamos a dar antes. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro do Partido Popular. Moitas grazas, boas tardes a todos. Obviamente, todo de Popular, de maneira lógica, es una tradición de oposición este punto, pero todo el país es Popular. Moitas grazas. Algo que engadir algunha voceira? Voceira nacionalista, creo que levantou a man. Sí, moitas grazas. Unha cuestión técnica, escoita moitísimo eco. Sí, o secretario tiña o micro encendido, xa o apagou. Creo que era por eso.
De todos os xeitos, houbo unha serie de problemas á hora da conexión. Se alguén escoita mal, que o diga e trataremos de correxirlo. Ben, pois, señor secretario, entendo que este punto se acorda por unanimidade. Pasamos ao... Bueno, non manifestaron a intención de voto, é por unanimidade. Non, sí. Pois apróbase por unanimidade, pasamos ao punto seguinte. O punto siguiente, o data hora do día que é o suplemento de crédito financiado con cargo ao préstamo provincial 2020. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. O penúltimo capítulo, antes de licitar unha obra que tivo varios pasos de execución e procedimento administrativo que vou tratar de resumir o máis brevemente posible. Alá polo finais do ano 2019, aprobouse na sesión plenaria correspondente incluir no plan de obras de servicio da Depuración Provincial da Coruña para o ano 2020 un proxecto para mellorar a seguridade viaria na avenida Fraga Iribarne, proxecto consistente no asfaltado, no pintado e na construcción dunha rotonda no entronque desta avenida coa avenida Juan García Naveira, un dos viais con máis densidade de tráfico do entorno do Casalero. Ben, como decía, este proxecto que encadábase dentro da Axega Provincial do ano 2020, concretamente no epígrafe correspondente ao préstamo provincial, no cal a Deputación Provincial da Coruña axega ao Concello a contiva de 195.696,54 euros. Solicitáronse os permisos oportunos e, unha vez que o Concello dispuxo das autorizacións sectoriais necesarias, a Deputación foron remitidas á Deputación Provincial da Coruña e este autorizounos aprobou definitivamente o proxecto, autorizándonos a iniciar a contratación. Ben, estábamos a falar dunha axega de 195.000 euros para un proxecto total de 130.000 euros. Se recordan, no pleno do 14 de maio aprobouse o expediente modificativo de créditos que, no tal, outras medidas, contemplábase unha partida de 34.643 euros para realizar, para achegar este préstamo provincial e completar o importe total da obra, polo que, unha vez tendo a financiación aprobada da Deputación, o proxecto aprobado e a achega municipal tamén consignada, compre tomar como último paso un acordo de modificación de créditos suplementando co actual orzamento o préstamo provincial. Por lo tanto, propónse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos que paso a ler as propostas que figuran na documentación plenaria. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación orzamentaria número 36 para 2021 na modalidade de suplemento de crédito financiado con cargo ao préstamo provincial 2020 nos conceptos e contías que figuran na memoria da alcaldía por importe total de 195.696,54 euros. Expoñer este expediente ao público mediante un anuncio seguido no Boletín Oficial da provincia durante 15 días, durante os que os interesados poderán examinar ou presentar reclamacións ao Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado plazo non se presentaron reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun plazo dun mes para resolvelas. Segundo, notificar este acordo ás persoas interesadas e comunicar os servicios municipais afectadas para o seu coñecemento e para os seus efectos oportunos. É dicir, con este último paso de aprobarse, unha vez transcurridos 15 días, xa licitaremos a tan necesaria obra de mellorar de seguridade viaria deste da nosa vecina. Nada máis que necesitar. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, moi brevemente. Como ven sendo habitual, estamos mediante un modificativo de crédito que se xera porque cando elaboramos os orzamentos non acostumamos a ter en conta este tipo de cuestións. É dicir, estamos ante unha obra que xa sabíamos que se tiña que facer desde hai un ano, por tanto que xa era unha cuestión coñecida. Como en ningún momento poñemos en dúbida a necesidade de efectuar esta obra, certo que é necesario efectuar melloras na seguridade vial da avenida Fraga Iribarne, imos absternos para facilitar a aprobación deste punto. Nada máis nesta primeira intervención.
Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Nós, obviamente, coñecemos ao socialista todo o que sea melhorar as infraestructuras do noso concello, obviamente, sempre o vamos a ver con vosotros. Obviamente entendemos que nesta ocasión, como se trae este modificativo, se trata de unha cuestión de decisión do propio Ejecutivo Municipal. Entendemos obviamente que non está previsto nos orzamentos, isto xera un novo gasto, simplemente manifestar ou recalcar un pouco en que nos encontramos nesa suspensión de gasto no presente exercicio, como ben di, nos informes que nos acompañan por parte de intervención, pues hai hacer mención, recalcar ese criterio de prudencia, xa que se vai implementar un novo gasto a hora de que poda afectar de forma negativa a capacidade de financiación do Concello. O noso sentido do voto neste caso vai ser a abstención. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, algo que engadir? Sí, moi brevemente para explicar estas dúas cuestións formuladas polos dous grupos que se acaban de manifestar. Sobre a non previsión do orzamento que nos leva a facer un modificativo de crédito, señora Sánchez, vostede conocedora xa dos procedimentos administrativos e de que saber, e imagino que saberá, que non podemos suplementar o crédito hasta que non temos a aprobación definitiva da Deputación Provincial para realizar a obra. Por lo tanto, é un plan provincial do ano 2020 e a Deputación non nos autoriza a realizar a obra, a licitala, ata que non temos os permisos oportunos. Entón, primeiro, non podemos suplementar no momento que solicitamos o préstamo. Se non xa estaría incluído nos orzamentos, o que se fai é aprobarse o plan, a Diputación concede ese préstamo, nos remitimos a aprobación do plan, solicitamos os permisos, cando os permisos chegan, se lle mandan á Diputación e fai unha segunda aprobación, a aprobación definitiva para que nos contratemos. E nese momento, cando os orzamentos do Concello poden ser suplementados, estamos a falar dun préstamo provincial. Por lo tanto, non levamos un ano de retraso, non podíamos suplementar o orzamento fai un ano, no ano 2020, nin o poderíamos suplementar no ano 2019 a obra que vamos a falar despois de convento de Dobras. Por lo tanto, suplementase no momento no que estamos en condicións de licitar a obra e dicen que contamos con todos os permisos oportunos. E sobre a prudencia que falaba o voceiro do Partido Popular, a prudencia toda do mundo. Se recorda vostede, esta figura do préstamo provincial nace baixo a presidencia de Diego Calvo, na Diputación Provincial, que para aproveitar os remanentes da propia institución, debido á lei de sostenibilidade, non podían destinadas directamente aos concellos que naquele momento tiveron unha boa idea que foi destinar esos remanentes a préstamos provinciais con unha carencia bastante importante de varios anos e a devolver eran en 10 anualidades. Despois, os gobernos posteriores seguiron con esta fórmula e aumentaron a carencia de devolución. Por lo tanto, prudencia toda a do mundo, non estamos ante un novo proxecto de gasto, lo aprobamos no 2019, o nivel de endeudamento no Concello, o único que existe é precisamente por estos préstamos provinciais que non teñen sin carga financiera, nin teñen ningún tipo de carga ao Concello, que estamos a falar de 195.000 euros de devolver en 10 anos, con unha importante carencia. Por tanto, xa manifestábamos alá por ano 2019, cando incluíamos este proxecto e ese plan de obras e servicios, de que non era lesivo para o Concello, que non era unha carga, e que, anteponiendo a necesidade de realizar esas obras, a decisión era de incluir actuacións dentro dese préstamo provincial. Nada máis que añadir e aclarar eso, total prudencia e que se suplementa no momento no que se pode suplementar. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, simplemente vou reiterar aqueles aspectos que mencionei na minha intervención inicial e nada máis que añadir. Gracias. Grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, por favor do Grupo de
goberno nadie cuestionou a fórmula. Eu, por lo menos, non cuestionei a fórmula que se estaba aplicando, pero simplemente fixen mención, e seguramente está de acordo conmigo, pues, a un criterio de prudencia que ven avalado pues, por unha habilidade nacional, neste caso entre o electorado do Concello. Simplemente fixen mención a eso. Ni se cuestionou en ningún momento a fórmula que ven, evidentemente, como vostede decía, nesta segunda intervención, ven privado desa fórmula que se aplica de la Presidencia de Educación e o Calvo, pero eu creo que na minha intervención foi claro, simplemente fixe mención a unhas palabras, a un párrafo que ven analizado desde a intervención, simplemente o criterio de prudencia, nada máis, non se cuestionou ni a previsión, ni se a fórmula era correcta ou non era correcta. Simplemente a prudencia por ese incremento de gasto que pode, obviamente, derivar de pues, unha capacidade de carácter negativo a hora de financiación. Simplemente eso. Repito, que ven ademais informado e avalado pola habilitada nacional, pola interventora do noso Concello, que estou seguro que está de acordo con eso conmigo. Nada máis a reiterar o sentido da acción. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación este punto. Sometes a votación o punto 4 da ordenanía que suplementa o decreto financiado un cargo ao préstamo provincial 2020. Votos a favor? O Grupo Socialista manifesta o seu voto favorable. En contra? Abstencións? Grupo Popular, abstención. El Grupo Nacionalista tamén. Gracias. Ben, pois este punto queda aprobado co voto favorable do Partido Socialista e a abstención do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Popular. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o suplemento de crédito financiado con cargo ao préstamo provincial 2019. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Pois estamos ante unha situación similar á anterior. Este ten un ano máis de antigüedade e un suplemento de crédito para unha obra que inicialmente tiña un custo dos 350.000 euros, que é a rehabilitación do convento de Donas, dos cales 178.000 euros eran financiados pola Deputación Provincial mediante o préstamo provincial no ano 2019 e os 171.000 euros restantes eran achegados polo Concello. Como explicaba, unha vez que se aproba este proxecto polo Pleno da Corporación Municipal, para o ano 2018, finais de ano, remítese á Deputación e remítense a todos os organismos que teñen afección sobre este inmoble para que nos concedesen os permisos sectoriais. Entón, o Servicio de Patrimonio fai unha serie de condicionantes para autorizar a demandita obra, polo que o proxecto tivo que ser reformado e sometido outra vez á aprobación plenaria polo pleno desta corporación. Neste mandato aprobouse esa modificación do proxecto que se incrementaba desos 349.000 euros a 384.000 euros. Por lo tanto, se incrementaba a achega municipal, non a achega provincial, posto que estaba tasada e fechada, por o importe de 271.768 euros. Ben, logo desa aprobación por condición de tazo, que emitimos a Deputación Provincial, aprobou o proxecto reformado e o pasado día 30 de xullo deste ano 2021 chegou ao Concello a aprobación definitiva por parte da Deputación. Unha vez que temos esa aprobación, é cando hai que realizar o modificativo de crédito para suplementar o orzamento en vigor con esa achega da Deputación, a achega do Concello. Xa se incluiu tamén o remanente líquido de tesourería no pleno que se celebrou o 14 de maio, nese pleno extraordinario, por importe de 205.765,94 euros. Por lo tanto, a igual que no acordo interior, o que compre agora é aprobar ese suplemento de crédito procedente da achega provincial por importe de 178.183,95 euros. Paso da lectura dos acordos que se formulan, que son os mesmos que mantén. Punto. Aprobar inicialmente a modificación orzamentaria
2021, na modalidade de suplemento de crédito financiado por cargo préstamo provincial no ano 2019, nos conceptos e contías que figuran na memoria da alcaldía por importe, reitero, de 178.183,95 euros, expoñer este expediente ao público mediante un anuncio inscrito no boletín oficial da provincia durante 15 días, durante os que os interesados e interesadas poderán examinar, presentar reclamacións ante o pleno, o expediente considerarase aprobado de forma definitiva, sendo durante o citado prazo non se presentaron reclamacións. En caso contrario, o pleno desa evaporación disporá do prazo dun mes para resolvelas. E, segundo e último, notificar este acordo ás persoas interesadas e comunicar os servicios municipais afectados para o seu coñecemento e para os seus efectos económicos. Nada máis que engadir desde a primeira intervención. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, neste caso estamos ante unha moción similar a que se nos presentou no punto anterior, mas agora ante unha obra que se recollía no Plan de Obras e Servicios da Deputación da Coruña do ano 2019. Por tanto, estamos perante unha obra que debería estar xa executada e case finalizada. Por tanto, todo aquilo que dixemos no punto anterior, no debate do punto cuarto da orde do día, compre engadir que se debería intentar axilizar as obras e non agardar anos para levar a cabo as actuacións e a súa execución. Máxime, cando se trata da intervención nun local cun estado de conservación tan delicado como o predio que estamos a falar, o Mosteiro das Donas, e que precisa de que se axilicen o máximo posible calquera tipo de actuacións que teñan a ver coa súa conservación e a súa mellora. Por tanto, neste punto tamén nos imos abster para favorecer que se den a cabo estas actuacións o antes que for posible. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro popular ten a palabra. Grazas, señor alcaldesa. Pois, obviamente, estamos nun punto prácticamente similar. Cambia, cae un ano de antigüedade, cambia o importe, obviamente, e o destino, o que vai esta modificación de crédito, que por non repetir a anterior intervención, todo o que sea minorar de tantos, obviamente, pues estamos a favor, pero entendemos que este trámite, esta cuestión propia do Executivo de Goberno, e o sentido de voto vai ser o mismo que no anterior da subvención. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Algo que engadir? Simplemente, non quero ser reiterativo ni bater no ferro frío. A xilidade toda o mundo chegou a autorización da Deputación da Coruña o 30 de xuño deste ano, o pleno de xuño xa convocado e celebrado, e un mes despois, na primeira sesión plenaria, traise aquí o suplemento de crédito para, unha vez por todas, formalizar esta obra. Que queren que fixéramos as obras sin permisos sectoriais? Entendo que non. Que quere que a decisión política tomouse no ano 2018, aprobouse para ese plan do ano 2019 de rehabilitar o convento de Donas e o devenir e a actividade de outras administracións que teñen que informar para toda Galicia, para todos os bens afectados, ou sea que estamos agora para o proceso de explicación do saneamento en Bartolomé Cosío, no local permiso de obras de Galicia, tardou máis de un ano en chegar. Mientras tanto, a Obras de Galicia non sancionaba por non facer a obra. Por lo tanto, ni tenemos o permiso, ni podemos facer obra, e recibimos sancións. Xa sei que temos que loitar contra isto, non quero culpar, non estou aquí atacando a Augas de Galicia, terán os medios que teñen, terán o nivel de traballo que teñen, e por eso va a lentitude que leva. A actividade por parte deste Executivo, todo o mundo, xa digo, chegou o 30 de xullo a autorización e a día 27 de xullo estamos suplementando o orzamento. Teñen que pasar 15 días, teñen que pasar, é así, a legislación, o gañao puidéramos facer xa mañán, pero me imagino que se nos saltáramos a torera a solicitude de permisos, a oposición non sei como se comportaría, si nos felicitaría por ser tan ágiles. Non o imos facer, evidentemente, salvo erro ou omisión. O sea, hai que ser serios e facer as cousas con o procedimento establecido. E claro que é unha pena que se tarde tanto, pero non cabe contra o Executivo local e non nos acuse de falta de agilidade cando tamén nesta cuestión foise o máis ágil
posible, o sea, hacerlo máis rápido, imposible. Nada máis que nivel. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Simplemente reiterar o sentido do voto, a nosa abstención. Grazas. Grazas, voceiro popular. Simplemente reiterar o sentido da abstención. Gracias. Ben, pois, antes de pasar á votación neste punto, si quixera facer un comentario no que si coincido é que debemos traballar para tratar de axilizar esta tramitación burocrática que nos come a todos os concellos e é certo que en concellos como o noso, con moitísimas afeccións, hai proxectos que se eternizan e que son unha necesidade clara, como é este do que estamos a falar do convento de Donas. E coincido con esa axilidade da que falaba a voceira nacionalista, pero non no sentido deste executivo, senón no de axilizar toda a tramitación burocrática entre organismos e entre administracións, que moitas veces fai que sexa eterno o procedemento. Creo que é unha obriga traballar nese senso por parte de todas as administracións implicadas e nese sentido traballaremos. E dito eso, señor secretario, que se proceda á votación. Sometes a votación do punto 5 ao reunión que é suplemento de crédito financiado con cargo ao préstamo provincial do subido da obra. Votos a favor? O Grupo Socialista manifesta o seu voto favorável. En contra? Abstencións? Grupo nacionalista. Ben, pois este punto queda aprobado co voto favorable do Grupo Socialista e a abstención do Bloque Nacionalista Galego e o Partido Popular. Punto seguinte. Punto seguinte, convenio de colaboración con entidades privadas sin ánimo de lucro para financiamiento das actividades durante o ano 2020. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, desde o pasado ano estamos a vivir unha emerxencia sanitaria cunhas consecuencias sociais e económicas sen precedentes na nosa historia recente. Este sentido, as entidades privadas sin ánimo de lucro veñen desenrolando un traballo primordial para facer fronte á pandemia. En procura, sen lugar a dúbida, dun mellor benestar social e, como non, para facer fronte aos retos económicos e sociais que se expoñen cara ao futuro. Na nosa cidade, o traballo de todas as entidades foi máis que primordial. O traballo desenrolado por entidades sociais como Cruz Vermella, APE ou Aspace serviron para mitigar a espeluznante pegada que deixou e segue deixando a COVID-19. Como tamén foi importante o traballo que desde hai anos, en especial o pasado ano, seguiron e siguen facendo as nosas entidades deportivas, que a pesar das duras restriccións continuaron facendo o deporte unha ferramenta social e educativa. Así mesmo, a labor realizada pola Asociación de Comerciantes e Empresarios de Betanzos, que nestes momentos de inquietude económica estiveron e están ao lado dos seus asociados, a través de diferentes campañas de promoción do comercio local. O sector cultural e artístico, o traballo de promoción e difusión das artes plásticas e gráficas da Fundación CIEC non cesou. A pesar da situación, as diferentes actividades realizadas por esta fundación fixeron que decenas de artistas e visitantes acudiran a este centro de arte referente nacional e internacionalmente. Por todo isto, este goberno, esta corporación, ten o deber de estar ao lado destas entidades sociais. Entidades sociais que viron que este goberno incrementou estas subvencións nominativas. Estas supuxeron unha garantía para o desenrolo da súa actividade, algo primordial nos tempos que vivimos. Como tamén o é o incremento destas axudas que, por pouco que sexan, supoñen un gran valor de oxígeno para estas entidades. Por todo o anterior, pois solicito, propóñele ao Pleno da Corporación Municipal a ditame da Comisión Informativa Permanente correspondente á adopción dos seguintes acordos. Primeiro, conceder ás entidades que se relacionan
unha subvención nominativa para as actividades levadas a cabo durante o ano 2020 polos importes que se relacionen e aprobar os textos dos convenios de colaboración entre o Concello de Betanzos e as distintas entidades para actividades levadas a cabo durante o ano 2020. Asociación de Comerciantes e Empresarios de Betanzos, Centro Comercial Aberto, CEBE, por importe de 14.000 euros. Asociación de Padres de Personas con Parálisis Cerebral, A Coruña, Espacio, por importe de 3.000 euros. Troula Betanzos Fútbol Sala, por importe de 8.500 euros. Betanzos Club de Fútbol, por un importe de 18.500 euros. Asociación Pro Enfermos Mentales APEN, por importe de 3.500 euros. Club Ría de Betanzos, por importe de 11.500 euros. Club Santo Domingo Betanzos, por importe de 8.500 euros. Fundación CIEC, por importe de 20.000 euros. Club Ciclista Caimanes BTT, por importe de 3.500 euros. Cruz Roja de Betanzos, por importe de 7.000 euros. Club Ciclista Betanzos, por importe de 3.500 euros. Segundo, aprobar o gasto das subvencións nominativas previstas nos orzamentos segundo os importes indicados no punto anterior. Terceiro, establecese un prazo de 10 días hábiles desde a recepción da notificación da presente resolución para proceder á asinatura do convenio de colaboración. Cuarto, dar traslado da presente resolución aos distintos servizos administrativos da Corporación e dar conta ao Pleno da Corporación na primeira sesión que se celebre en cumprimento do disposto no artigo 42 do Real Decreto 2568/86 de 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais. Nada máis polo momento e moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, presentan-nos hoxe máis de 100.000 euros en subvencións nominativas, en concreto 101.500 euros, con entidades privadas sen ánimo de lucro. Vostedes son ben coñecedores que desde o BNG levamos anos insistindo na inconveniencia deste modelo, no modelo da subvención nominativa, porque para nós é un modelo que non se basea na igualdade de acceso ás subvencións públicas e, por tanto, na igualdade de acceso ao diñeiro público para calquera asociación. Nos apostamos por un modelo de concorrencia competitiva, como vostedes ben saben, un modelo que, por outro lado, leva máis de 4 anos sen convocarse. Neste caso, ademais, contamos cun informe da Intervención Municipal en que se fiscalizan desfavorablemente esas subvencións por financiar actividades de anos anteriores e por supoñer a quebra do principio da anualidade orzamentaria. Por tanto, ainda que nós non imos poñer en ningún momento en cuestión o bo labor destas asociacións, resulta obvio e evidente que todos eles desenvolven un labor encomiable no seu eido de actuación, temos que estar en contra deste punto da orde do día, porque non se adecua a un modelo equitativo, a un modelo igualitario de acceso ás subvencións públicas, e porque neste caso, ademais, non se axusta á legalidade. Por tanto, o noso voto será en contra. Nada máis que engadir nesta intervención. Grazas. Moitas grazas. Voceiro popular ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, bueno, en primeiro lugar, simplemente, dirixirme primeiro, se me permite, a portavoz nacionalista. Eu me parece ben a súa postura, a postura do seu grupo, pero vou tamén ter coherencia. Ustedes co-gobernan administracións con este tipo de subvencións hagan tamén desta forma. Simplemente eu comprendo e sí que podo apoiar esa cuestión de legalidade a hora de adjudicadas, porque o sistema non é o correcto. Pero, bueno, que na oposición de poder, na Diputación Provincial, saben que dan ese tipo tamén de solucións, porque membros ou portavoz socialista creo que tamén é consciente e conocedor de que isto se fai así. Dito isto, en primeiro lugar, ninguna sola pega a actividade que fan todas estas entidades que van fechadas neste punto da orde do día. Ninguna sola pega a todas estas accións que levan, ninguna sola pega a moitas veces tanta carga de traballo que poden quitar a administración local axudando con todas as iniciativas e esas actuacións de cara aos vecinos. Dito isto, como ben saben, bueno, unha base rotadora, a base rotadora número
51 de ejecución dos orzamentos, obviamente regula como se teñen que estipular este tipo de estudios, ¿no? Son por fora de carácter ordinario, son de tipo nominativo. Dito todo isto, obviamente, hoxe se trae unha cuestión que xa se debatiu en máis ocasións, xa foi publicada en máis ocasións, e xa houve diferencias sobre esta cuestión en máis ocasións. Refleja precisamente no informe de intervención, bueno, pues, no convenio establece que a súa vigencia será con efectos retroactivos desde o 1 de xaneiro de 2021 e conservará a súa vigencia ata o 30 de diciembre de 2021 e se abarcarán os gastos devengados entre o 1 de xaneiro de 2020 e o 31 de diciembre de 2020. Vale, ata aquí, pois, nada que engadir, o que pasa que sí que fai referencia a como se está adaptando todo este convenio. Outorgaránse efectos retroactivos ao convenio e financiará as actividades xa realizadas. Debes recordar que no ámbito da xestión orzamentaria o principio de temporalidade, facendo tamén ao Goberno Nacionalista, en canto ao límite de disponibilidade dos ditos créditos. Trata-se dun principio nuclear, na xestión dos recursos públicos, ao ser orzamento un acto de planificación para gastar no ano natural ao que corresponde e prohibindo o gasto para atender actuacións pasadas, establecendo a normativa das excepcións sinaladas. Obviamente, é o caso que se está dando, o cual pues, non se podería facer un gasto a actividades executadas xa nun exercicio anterior. Fai mención tamén que ningún dos custos incluídos na solicitude da axuda poderá estar realizado ou comprometido antes da solicitude, que é o que evidentemente é o caso que se nos está dando, e obviamente se refiere a campañas de servicios ao natural que se está presentando aquí hoxe. Hai outra parte que xa se mencionou en máis informes deste tipo cando se presentou este tipo de propostas. É dicir, se hai referencia con carácter previo a concesión deste tipo de subvencións nominativas a estas entidades que se ven nesta orde do día, debería estar incluído, como ben saben, nun plan estratégico de subvención. Saben que o Concello de Tantos non conta con este plan estratégico. É algo que habíamos debatido xa no mandato pasado, que habíamos proposto, incluso, como pensaron, o Grupo Popular había presentado varias mocións nas que, se invitaba, se proponía a Corporación ao Concello de Tantos a facer unha valoración por méritos, por capacidade de todas as entidades que están representadas neste tipo de convenios e, por outra banda, obviamente, se levar a cabo un plan estratégico de subvencións para dar cabida ou dar encaixe legal a todas estas cuestións. Obviamente, como poden ver, claro, a intervención volve a informar unha vez máis desfavorablemente esa situación, é dicir, non é novedade. Isto xa se deu en máis ocasións. Eu creo que é o momento de sentarse, esas propostas que se habían presentado no mandato pasado habían sido aprobadas, pero creo que é o momento de sentarse, valorar como é o sistema de concesión, a adjudicación destas partidas económicas dirixidas a todas estas entidades que están neste convenio, que, repito, fan unhas accións e actividade fundamental para o entramado asociativo do noso Concello, pero obviamente isto hai que encaixalo legalmente e darlle a cabida que hai que dar, non? Entón entendemos que non pode volver a vir desta maneira, non se pode pensar desta maneira acorda, porque hai que ter en consideración dúas cuestións. En primeiro lugar, isto pode supoñer quebro tamén para a administración pública por local, neste caso, por como se conceden ese tipo de xuicios. En segundo lugar, non por unha cuestión menor, se lle pode facer un perjuicio incluso as entidades que reciben desta maneira esta partida económica, ¿no? Entonces, eu invito a que se volva a poner encima da mesa e considerar facer primeiro ese plan estratégico de subvencións e incluso buscar unha fórmula de valoración por méritos, por capacidade, por iniciativas a hora de concesión das cantidades que teñen que levar cada asociación que venha representado neste momento. Obviamente, nós nos vamos a entorpecer, estaría máis este tipo de proposta e o noso sentido de voto vai ser nada máis e menos. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Ben, grazas, señora alcaldesa. Simplemente, primeiro dirixirme ao portavoz do Partido Popular, decirle que igual o modelo é que nestas datas que se trae a aprobación estas subvencións nominativas, pois non é o máis correcto, pero, certo é que vostedes na Xunta están aplicando o mesmo modelo, senón
miren como o deporte galego pues, está pagando as subvencións para actividades deportivas con efecto retroactivo. En canto ao plan estratégico de subvencións, pues, podo tamén decir que a Secretaría Municipal pues, ven traballando neste plan e que próximamente pues, será exposto a información pública. Decirle a portavoz do BNG, pues, reiterar un pouco o que dixo o portavoz do Partido Popular. Vostedes tiran de manual teórico, pero logo chegan a administración, como é a Deputación da Coruña, que fan todo o contrario. O Departamento de Turismo e de Cultura da Deputación da Coruña son os departamentos que máis subvencións nominativas otorgan. Entón, sen ir máis lonxe, en próximas datas vaise a otorgar ao Santo Domingo Betanzos unha subvención nominativa por parte de turismo en concepto de promoción, por parte da área do BNG en concepto en relación ao Campeonato de España infantil que se celebrou en Betanzos o pasado mes de xuño. Entón, creo que un pouco de coherencia co que diño e logo co que fan na administración. E nada máis neste punto. Moitas grazas. Grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, alegrámonos moito de que ambos os grupos aquí presentes, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, estean tan preocupados pola coherencia do BNG. A nosa coherencia é cousa nosa. De todas as maneiras, xa que insisten na cuestión da Deputación da Coruña, ben é certo que a Deputación da Coruña outorga subvencións nominativas ao mesmo tempo que convoca subvencións por concorrencia competitiva, é dicir, ambos os modelos existen para favorecer que todas aquelas asociacións que desexen ter acceso a estas subvencións poidan facelo de maneira democrática e equitativa. Non como no caso do Concello de Betanzos. Desde hai 4 anos non se convocan subvencións por concorrencia competitiva, aínda que se reserva crédito nos orzamentos municipais para esa cuestión. Sobre as palabras do voceiro do equipo do goberno, que o modelo é malo, pero como os andais tamén o fan, bueno, é dicir, esas palabras xa falan por si soas. Supoño que a cidadanía de Betanzos, de calquera lugar do noso territorio, estará canso do itumás, entón xustificar que temos un mal modelo, porque os demais tamén o teñen, non necesita defensa ni debate de ningún tipo. Reitero, o noso modelo en contra, o noso voto en contra, non teño nada máis que añadir. Moitas grazas. Grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, respecto ao sistema que utiliza a Xunta, non é exactamente o mismo, igual. Bueno, hai outra cousa tamén a maior e importante. Todas este tipo de subvencións nominativas que se poden dar de capacidade autónoma, en este caso da Xunta, están reflexadas baixo o plan estratégico de subvencións, cuestión moi importante, con incluso o que forme o informe de intervención deste Concello. Ainda así, mira, tamén lle digo unha cousa, se a Xunta o fixera mal, non sería tampouco justificación para facelo. Se a Xunta o fixera mal, non sería justificación para facelo así. Entón, eu simplemente hacía mención na primeira intervención a que, bueno, se propuxo en varias ocasións, no mandato pasado, usted tamén está presente, ademais, saliu aprobado de intentar mellorar ou adaptar este proceso de asignación de subvencións a estes convenios e elaborarse plan estratégico. Me alegra escoitar que están traballando nese plan estratégico. Me alegra escoitar. Eu tamén o escoitei hai 2 anos no mandato pasado. Espero que, de verdade, que máis rápido que tarde teñamos ese plan estratégico e poder dar encaixe a este tipo de subvencións directas que damos a comunidades e que son moi necesarias. Aí creo que estamos totalmente de acordo. Nadie pode dudar da actividade e da iniciativa das accións de todas as actividades. Eso creo que vai por diante para todos. Simplemente reiterar o noso sentido de voto da abstención. Moitas grazas. Dúas apreciacións. Evidentemente o momento non é o máis axeitado. Creo que todos e todas somos conscientes do ano e medio
que estamos atravesando e de todas as consecuencias que eso leva consigo, tanto dentro de todas as administracións, aínda que non sexa unha xustificación, pero é así, e debemos ser conscientes deso. E respecto a que é mellorable, coincido co que decía o voceiro do Partido Popular en canto a que é necesario un plan estratégico de subvencións. É certo que está aprobado, ademais, polo Pleno da Corporación e que así debe ser. E decir tamén que respeto absolutamente o modelo que plantexa a voceira nacionalista, pero que é un compromiso deste grupo político, e xa non neste mandato, senón en mandatos anteriores, o garantir, de alguna forma, a clubes, entidades, asociacións no noso concello que van a poder contar con determinadas axudas por parte do concello, perdón pola reiteración, porque de non ser así, moitas delas non poderían continuar co seu funcionamento. A crise económica anterior provocou que desaparecesen moitas das axudas que recibían de outras administracións, esta serie de entidades e de clubes deportivos e asociacións, que de non ter garantido de alguna forma que van a poder contar con determinadas axudas, non poderían continuar co seu funcionamento. Por eso, naquel momento, este grupo se comprometeu a iso, e en eso continuamos. Poder que seipan que dende o Concello van a contar con unha cantidade dentro das posibilidades orzamentarias do noso Concello, que seipan que van a poder contar con eso para garantir un mínimo de funcionamento e, en moitos casos, para dar cobertura a escolas deportivas, por exemplo, para nenos e nenas do noso municipio, que de outro xeito non existirían en Betanzos, porque o Concello non tería capacidade para afrontar. E explicado eso unha vez máis, señor secretario, que se someta a votación este punto. Sometes a votación do punto 6 do orden do día, que hai convenios de colaboración con entidades privadas sin ánimo de lucro para financiamento de actividades para 2020. Votos a favor? Grupo Socialista, a favor. Votos en contra? Grupo de Benega, gracias. Abstencións? Grupo Popular. Ben, pois este punto queda aprobado co voto favorable do Grupo Socialista, a abstención do Partido Popular e o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. Punto seguinte do punto 7 do orden do día, que é unha moción do BNG relativa á creación de bolsas de estudos no Conservatorio Municipal. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, a crise sanitaria sen precedentes que estamos a vivir como consecuencia da pandemia exixe que centremos os nosos esforzos en axudar a veciñanza que se está a ver afectada por ERES, CERTES, despedimentos e outro tipo de cuestións económicas. Un dos eidos onde podemos colaborar como institución, como administración local, en novas actividades culturales e formativas. No BNG entendemos o ensino público como unha ferramenta correctora de desigualdades sociais e, por lo tanto, creemos firmemente que os poderes públicos deben facer un esforzo neste contexto para garantir a inclusión das persoas menores, tanto nunha educación reglada como noutro tipo de ámbitos educativos. Neste sentido, o noso Concello conta co Conservatorio Elemental Carlos López García Picos, que ofrece un ensino reglado do ciclo elemental dos estudos musicais, e nos entendemos que a situación de crise económica xerada pola COVID pode dificultar o pagamento das matrículas para aquel estudantado que acode a este centro ou que tiña pensado matricularse nel por primeira vez este curso académico. Creemos que o Concello debería facer un esforzo para poñer ao alcance de todas as familias este servizo por medio dunha liña de axudas que evita a exclusión daquelas persoas con menos recursos dunha programación formativa complementar para as súas fillas e fillos. Entendemos que o fomento destas actividades se vai chegar tamén
as políticas de conciliación da vida laboral e familiar, un obxectivo que tamén se recolle no Plan de Igualdade aprobado por esta corporación. Ademais, estas axudas municipais deberían seguir, para que cumplan plenamente esta finalidade redistributiva, uns criterios de progresividade e xustiza social que deben reger calquera tipo de ayuda. Por todo isto, solicitamos a unha nova corporación que aprobe os seguintes acordos. 1. Instar ao Goberno local a crear e dotar unha liña de bolsas de estudos no Conservatorio Municipal Carlos López de Carpia-Picos, coa cuantía suficiente de acordo con criterios progresivos de distribución das mesmas. 2. Instar ao Goberno local a poñer en marcha un banco de libros de texto para o alumnado que cursa os seus estudos no Conservatorio Municipal Carlos López de Carpia-Picos. E 3. Facultar a alcaldía e a concelleira que tendrán a tomar tantas medidas sobre necesarias para cumplir estes acordos. Moitas gracias. Moitas grazas, voceiro popular. Muchas gracias, señora alcaldesa. Despois todo que nos son a prórroga nacionalista, nada que buscar, os acordos que aquí se nos dan, obviamente, será nuestra prórroga para esta vez poder hacer eso de forma curiosa para la calidad. O noso sentido de voto para que se fora de momento nada máis. Grazas, voceira socialista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, la lei inclusión de persoas con os recursos, máis, educativa, e máis, de situación de pandemia, la que verdadeiramente unha parte moi importante da población está a sufrir o ámbito económico, ten que ser un dos principios que cada goberno ten que comunicar e procurar en todo o objetivo do que nace nuestra galego no ámbito de la conciliación familiar e no ámbito educativo. Esta pandemia está afectando Voceira, perdoe que a interrumpa. Se pode achegarse un pouco máis a micro porque se lle escoita regular ao mover. Perdón, que non hai un micro aberto. Eu, por lo menos, non escoito. Creo que o do secretario. Sí. A ver agora, continúe, por favor. Vale. Tiene unha moción para hacer un esforzo. Estaba dicindo eu que sí que é verdade que esta pandemia está obligando a moitas familias, a moitos cidadáns a facer un esforzo que tamén as administracións, os concellos, non podemos esquecer, os concellos están a asumir moitos gastos extraordinarios e cada vez con menos recursos. Concretamente na recaudación municipal, en casas e servicios municipais que preveían para o ano 2020 con a recaudación de 900.000 euros, aproximadamente, o final foi de 500.000. Pero tampouco está claro, moito máis gasto, moito menos ingreso. Pero tampouco podemos esquecer o custo real que ten este servizo como é o conservatorio. É unha materia que non nos compete, que non nos corresponde, pero que asumimos e por la que apostamos, a pesar de que os custos de prestar estes servizos son preciosos. Aproximadamente os custos son uns 145.000 euros anuais entre gastos de xestión, persoal, extensor de combustibles, etc. E os ingresos que percibimos son alrededor de uns 40.000 euros entre unha subvención de Diputación e o que percibimos as cuantías das taxas, a matrícula de 125 euros por asignatura. E sendo conscientes de todo iso, este goberno está comprometido con evitar a exclusión dos nosos nenos e mozas no ámbito da formación e da educación. Por un exemplo, somos todos conscientes de que o Concello se fixo cargo, como tiña que ser, de que todos aqueles nenos que non podían por motivos económicos acceder a internet para as clases non presenciais pudesen ter esta posibilidade. Vostede plantexa como medidas a tomar para evitar estes desajustes económicos por mor da pandemia unha liña de axudas, a creación dunhas bolsas de estudos en cuantía suficiente e con criterios progresivos para a súa distribución e crear un banco de libros de texto. Está claro que as medidas que se poden tomar para tratar de conter as posibles desigualdades son moitas, todas elas valorables, todas elas mellorables. A situación económica das familias non pode ser un impedimento para acceder aos servizos municipais. O conservatorio, en la que é unha materia que non é competencia propia do Concello, un servizo municipal que se creou no momento na que a legislación o permitir, se apostou por que empezamos os nosos nenos poden acceder a esta educación musical, e hai dúas vías para facer posible o acceso a estes servizos aqueles menos favorecidos. Entendemos que cando se trata dun servizo que o Concello non presta, como pode ser a educación primaria ou a educación universitaria,
conservatorio a vía máis adecuada é a vía de bonificacións das matrículas. E é que, en principio, non son compatibles. Non podemos esquecer a capacidade económica que ten este concello, que é a que cada servizo o presta o concello, a vía das bonificacións, presentase como máis adecuada toda vez que é progresiva, tendo en conta a capacidade económica do solicitante da matrícula ou do servicio do TSF. Neste caso, na matrícula que estamos falando no conservatorio. Os solicitantes non teñen que adiantar eses cargos, solicitan a bonificación no momento de que fagan a matrícula. E se cumplen todos os requisitos, se aplica a bonificación a hora de cobrar o importe da matrícula. É moito menos farragoso administrativamente. Nesta situación de desempleo, de ERTEs temporais, de, como usted falaba, la disponibilidade monetaria das familias pode verse comprometida, parece preferible que as familias xa non teñen que adiantar eses cargos. O Concello, non agora, senón xa antes da pandemia, ten adoptado medidas que teñen como finalidade o acceso de toda a población aos servizos municipais, independentemente da súa posición económica. Neste senso, as ordenanzas municipais establecen unha serie de bonificacións que se aprobaron no pleno de novembro de 2015, que entraron en vigor o 23 de decembro de 2015, na que participaron neste proceso de unificación todos os grupos municipais, que foron aprobadas por 4 dos 5 grupos municipais, a excepción de un deles, con 15 votos a favor, que se fixo un proceso de unificación con outros servizos municipais, como a Escola Municipal Infantil. Se establecen como criterios, tendo en conta a renda per cápita mensual, que aqueles que sean inferiores ao 50% do salario mínimo interprofesional teñen unha relación do 100% na cuantía. Se é unha renda entre o 50% e o 75%, unha reducción do 70%. Se é superior ao 75% do salario mínimo interprofesional e inferior ao 100%, do 40%. Entre o 50% e o 150% do salario mínimo interprofesional, do 10%. Ademais, acumulables a estas, se establece unha reducción do 20% para as familias numerosas, do 20% para as unidades familiares monoparentales, se o conservatorio máis un fillo, o 20% tamén, se son produto dun parto múltiple, o 30% por cada un dos nenos, e os membros da renda municipal están exentos do pago destas matrículas. En canto ao segundo punto dos seus acordos, a bolsa de libros é un tema interesante que a estudiar no conservatorio, no que se imparten estudios de educación musical elemental, que esas asignaturas, educación musical auditiva, instrumento, linguaxe musical, as súas primeiras non utilizan libros, pero sí a terceira psicofar, os alumnos teñen que mercar os libros que se fixan polo profesorado ao inicio de cada curso escolar, o curso de cada libro en torno a uns 15 ou 20 euros, soen ser un ou dous libros. Isto sí que nos parece unha medida interesante, que dependendo dos informes técnicos e sempre cos custos se asumible polo Concello, podemos valorar a aplicar. Despois de exposto a isto, nos solicitamos que se houver modifica a redacción do acordo primeiro en canto a supresión da mención ás liñas de bolsas por unha mención a medidas progresivas que xa se están a adoptar, pero que non somos favorables a poder valorar o seu aumento nestas reduccións. Se non é posible esta modificación do acordo primeiro, que se nos permita votar por puntos. Nada máis por o momento. Grazas, voceira nacionalista, ten a palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Simplemente gustaría que a vocera do Partido Socialista do Goberno clarificase cal sería a relación deste primeiro punto que vostede nos ofrece como alternativa, se pode ser posible. Que se aumentasen as bonificacións para o alumnado do conservatorio. Se me pode responder? Non sei se é posible. Sí, perdón, que queda para apagado. Non tenemos votos a valorar a posibilidade de tener os criterios técnicos e económicos dos técnicos municipais, ampliación das reduccións das cuantías establecidas nas ordenanzas, ou modificación das ordenanzas, sempre cando os técnicos así non lo aconsejen. Ben, moitas gracias. Ben, entón, neste caso sí que estamos dispostos a modificar ese punto sempre cando as modificacións que se incluen cheguen a recoller o 100% de bonificación da matrícula para aquel alumnado que estea en situación de ERTEs ou de ERES as súas familias como consecuencia da pandemia que estamos a vivir neste momento. Se é a redacción que ustedes nos propoñen, non temos ningún problema por modificar
ese punto e que a moción saia adiante. Mais que nada porque consideramos que os estudos artísticos son fundamentais para as nosas crianzas, para o desenvolvemento pleno dos nosos nenos e nenas. Estes estudos veñen sendo deixados de lado polas reformas das leis educativas que estamos a aprobar nos últimos anos no Goberno do Estado. A aprendizaxe musical debe ser recollida a través de grafías, sexan municipais, sexan privadas ou sexan autonómicas. Gustaríanos que se levase a cabo o fondo de libros como vostede aceptou antes que fose posible para que o alumnado poida desfrutar del e pouco máis teño que engadir. Estamos dispostos a levar a cabo esa modificación, sempre cando iso leve consigo que saia adiante esta moción e agradezo o voto favorable ao partido. Voceiro popular. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, evidentemente la aceptación, la modificación que propongo los socialistas en el rumbo, para su sentido de voto va a ser igualmente favorable, porque obviamente va en una línea de ayudar con el significado y sobre todo que atravesamos, que estamos atravesando, pero obviamente se propone previamente, claro, como decíamos, a los socialistas, esto exige una valoración técnica, evidentemente una valoración técnica debe haber una modificación de la ordenanza propiamente dita para variar esas modificaciones. También les recuerdo una cuestión, obviamente está aprobado desde 2015, porque saben que el informe ponía o viene informado do carácter deficitario do observatorio e do límite que estamos chegando para as modificacións. Es decir, o que está proponiendo, que así que vostedes son conocedores deste tema, o que está proponiendo casi é como, que ojalá se poda del mercado, pero o que están proponiendo casi como que saben que non pode ser así, claro, dado os informes de tipo deficitario que había respecto ao conservatorio. Esto había quedado claro en un debate, pero bueno, no vamos a votar a favor porque nos parece estupendo que se poda, por lo menos, valorar de trabalhar en esas bonificacións desa ordenanza. Entonces, reitero. Voceira do socialista. Sí, porque eu reitero o noso compromiso en valorar a que os criterios dos técnicos municipais que nos monta segundo os criterios de modificación, non de bolsas ou subvencións, a posibilidade de que tener en conta as participacións sociales en común que podan reducir as xa previsto nas nosas ordenanzas. Ben, pois debatido o tema e con esa modificación aceptada pola propoñente da moción, señor secretario, entendo que esta moción, con esa modificación, queda aprobada por unanimidade. Así que pasamos ao punto seguinte. Punto seguinte, punto 8 do mundo día, que é a moción do BNG sobre a posta por do contento Rafael González Villar. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, como vostedes ben saben, Rafael González Villar é coñecido arquitecto que naceu na Coruña no ano 1887 e faleceu tamén na Coruña en 1941. Foi un arquitecto modernista galego que deixou unha pegada de fonda importancia na nosa cidade onde foi arquitecto principal. Eu sigo escoitando moito eco. Sí. Grazas. A súa obra arquitectónica desenvolveuse a través de toda a primeira metade do século XX, mesturando diversos estilos arquitectónicos. Aquí en Betanzos debemos de deseños tan importantes dentro do noso casco urbano como a Casa Núñez, as escolas de San Francisco, a Casa do Pobo, mas tamén outras obras como o Parque da Música, os Faros de Cantón, toda a Balmoscada, toda a Vila, ou mesmo a placa de homenaxe a Manuel Naveira. Tamén é un proxecto de González Villar a fábrica da Luz da Ponte Nova e tamén a reforma do edificio arquivo para acoller o liceo. Xa por último, na súa etapa nacionalista quedanos a fachada do Cine Capitol ou un proxecto que nunca foi executado para unha fonte pública na periferia da cidade. Tamén
son proxectos de lei que nunca quedaron ou que nunca se levaron a cabo, como un monumental mercado municipal ou unha reforma modernista do cine alfonsín. Ademais, os seus deseños debemos de como mobiliario público do cantón pequeno, os farois, os bancos, que xunto co palco deron lugar a un dos nosos signos, a nosa cor, o verde Betanzos, que figura na escala do cantón internacional. O estado de conservación de todos estes edificios e construcións que situaron hai medio século a nosa cidade na vanguarda da arquitectura europea é desigual, desde o estado ruinoso da fábrica da luz, que ten protagonizado numerosas iniciativas, ata a recente rehabilitación do Palco da Música. Por todo isto que acabo de expoñer, solicitamos ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar ao Goberno local a poñer en valor a figura e a obra de Rafael González Villar, quer no noso Concello, quer noutras institucións, a través de medidas como a realización dunha campaña de divulgación en internet, redes sociais, vídeos, etc., da obra e dos proxectos do arquitecto. Organizamos os proxectos, deseños e bosquexos que ten o Concello en propio material. Deseñar un roteiro específico sobre a obra do arquitecto e elaborar unha app con toda a información anterior. En segundo lugar, instar ao Goberno local a garantir a protección da obra de González Villar e, por último, en terceiro lugar, facultar a alcaldía, a concelleira e a delegada a tomar cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Moitas grazas pola súa atención. Moitas grazas, voceiro popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, pois, novamente, nada que obxectar, obviamente, a posta de valor a obra de González Villar, que, de feito, creo que se anunciou como mandato pasado xa por parte dos regionalistas había traído unha iniciativa similar, e eu creo que había sido aprobada tamén por unanimidade, entonces, reiterar ese voto favorable, nada máis e moitas gracias. Voceiro socialista. Gracias, señora alcaldesa. Ben, como sinalaba o Grupo Nacionalista na súa exposición de motivos, a pegada de González Villar na nosa cidade foi de gran importancia. A súa pegada, de carácter modernista, tiña intención de crear unha arte máis nova, libre e moderna, que, sen lugar a dúbida, supón unha ruptura cos estilos que acostumaban a finais do século XIX e principios do século XX, como son o historicismo, o realismo ou o impresionismo. Son recoñecidas na nosa cidade multitude de obras de González Villar, como son o Palco da Música, os farois do Cantón, as barandillas da Porta da Vila, as escolas Jesús García Naveira, a Casa do Pobo, a Casa Manuel García Naveira, a Fábrica da Luz, as portas principais do edificio Liceo ou a emblemática Casa Núñez, ou mesmo tamén un proxecto para o cine Alfonsetti que nunca se chegou a realizar. Por tanto, a pegada de González Villar na nosa cidade é máis que significativa. A súa pegada e a desigualdade da súa conservación, como sinala o Benegán na súa exposición de motivos, tamén o é. Desde a restauración integral do Palco da Música por parte deste goberno, pasando o estado de deterioro da Fábrica da Luz, derivada principalmente da irresponsabilidade e pouca sensibilidade patrimonial dos seus propietarios. Neste contexto, o Concello de Betanzos ven traballando desde hai moitos meses na execución subsidiaria deste elemento histórico, pero que se ve que interrumpida constantemente pola obtención ou non de permisos sectoriais, así como as sentencias judiciais que cuestionan o seu nivel de protección. Non lles quepa a dúbida de que seguiremos empeñados na súa recuperación. Outro dos factores que, desde o Goberno Municipal, vemos traballando é pola posta en valor do legado e figura de González Villar desde unha perspectiva turística, cultural e educativa. Desde o ano 2013 se ven programando e ofertando diferentes visitas turísticas tanto para visitantes como para grupos privados, así como para centros educativos da nosa cidade e a nosa contorno. Un feito deste éxito é a próxima publicación dun folleto turístico, un roteiro sobre o modernismo en Betanzos, onde evidentemente o protagonista non pode ser outro que González Villar. Por iso creemos que este goberno ven desenrolando un importante traballo a posta en valor do traballo de González Villar, do modernismo en xeral na nosa cidade, e que calquera chea que sirva para mellorar e continuar reivindicando a súa figura o é.
Por tanto, non podemos estar máis de acordo coa presencia desta proposta presentada polo PNL. Por tanto, o noso voto será favorable. Nada máis polo momento e moitas gracias. Grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, como xa decía na exposición de motivos da moción e como tamén manifestaba o voceiro do equipo do goberno, a importancia de González Villar na nosa cidade é incuestionable. É dicir, as súas obras son un referente, mesmo un símbolo, en boa medida da nosa vila. No BNG sempre apostamos por unha valoración do noso patrimonio, somos conscientes de que a veciñanza non pode valorar aquilo que descoñece. Por tanto, a única maneira de que a cidadanía se apropie dese patrimonio, que o faga seu e que o defenda, é facendo os partícipes da súa existencia. Por iso consideramos que esta proposta de poñer en valor a obra de González Villar é o paso previo necesario para a súa conservación e para a rehabilitación da súa obra. Agradecemos fondamente o voto positivo de ambos os grupos políticos para que esta proposta vaya adiante. Alegrámonos deses pasos que menciona o voceiro do equipo de goberno, desas actuacións que manifesta que xa se están levando adiante para o coñecemento da obra de González Villar e tamén para a rehabilitación dunha das súas obras máis importantes como é a Fábrica da Luz, para que eses traballos que mencionan poidan dar o froito a curto prazo. Esperamos que todos eses traballos sigan adiante e vayan a máis e que a aprobación desta proposta non quede en papel mollado e que há os seus froitos antes que sexa posible. Moitas grazas, señora secretaria. Moitas grazas, voceiro popular. Nada que añadir, gracias. Voceiro socialista. Ben, pois debatido o tema, señor secretario, entendo que este punto tamén queda aprobado por unanimidade. Así que pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o número 9 do orden do día, que é a moción do Grupo Popular en apoio á asignación de recursos do programa Next Generation. Voceiro popular, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcaldesa. Para axudar a preparar os danos económicos e sociais causados pola pandemia do coronavirus, os dirixentes da Unión Europea acordaron un plan de recuperación que liderará o camiño para a saída da crisis e sentará as bases para unha Europa moderna e máis justa. España vai recibir 140.000 millóns de euros, dos que 72.000 serán a fondo perdido. O Goberno Central presentou un plan de recuperación, transformación e resiliencia, no que dous dos seus eixos centrales son a transición ecolóxica e a cohesión territorial que son. A Xunta estima que contribuir ao desenvolvemento de Galicia en igualdade de oportunidades se debe ampliar ao máximo e a cobertura territorial dos investimentos destinados á recuperación urbana. Galicia conta con unhas peculiaridades geográficas e demográficas entre as que destaca a dispersión territorial, que supón contar con máis da mitade dos núcleos de población de España. Esta circunstancia implica unha maior necesidade de investimentos per cápita para deseñar e financiar os servicios públicos, incluídos os de mobilidade. E por outra banda, está demostrado que un pequeno investimento no noso rural supón un enorme e importante beneficio para o conxunto del territorio que contribúe a fixar a población. Tanto as entidades locais como as comunidades autónomas temos competencias moi relevantes en materia de mobilidade. Pese a iso, o Goberno de España reservase a maior parte dos fondos para os investimentos en materia das súas competencias. En concreto, as administracións autonómicas terán unha capacidade de decisión sobre o 9% dos fondos, o que en Galicia se traduce nunha cantidade moi pequena, 51 millóns. Para a actividade componente 1, plan de choque de mobilidade sustentable, segura e conectada en contornos urbanos e metropolitanos, que é o que concentra a maior necesidade de investimento. É evidente que con esta cuantía non é posible atender as demandas da sociedade galega nin acometer nos termos tan deseados as propostas reformadoras remitidas a través das manifestacións de interese por os fondos Next Generation. A Xunta de Galicia xa trasladou ao Goberno Central a súa preocupación pola asignación dos recursos do programa Next Generation en relación coas propostas presentadas ligadas ao ámbito da mobilidade sostenible, a digitalización do transporte e a comunicación.
Galicia presentou de maneira justificada e detallada a través de 4 manifestacións de interese un total de 18 proxectos por un valor de 900 millóns, dos que 12 son impulsados dende a Xunta de Galicia e 6 saen da iniciativa. Os criterios fixados polo Ministerio de Transporte, Mobilidade e Axenda Urbana para os investimentos das comunidades autónomas e dos concellos non son equitativos cos previstos para o Executivo Estatal. Son moito máis restrictivos en canto ao obxecto de prazos ao non permitir os investimentos dentro de todas as súas competencias de mobilidade e porque mentre o Goberno de España ten ata o ano 2026 para a execución destes fondos, o prazo fixado para os concellos e para as comunidades é 2020. Algo que é especialmente relevante se ten en conta que moitos dos proxectos precisarán autorización sectorial. Na derradeira conferencia sectorial de transportes, o Ministerio trasladou ás comunidades autónomas que os fondos europeos para a mellora da mobilidade e digitalización do transporte deben ser investidos en núcleos de población de máis de 50.000 habitantes. Así, se confirmou tamén na reunión bilateral entre o Ministerio e a Xunta de Galicia na que se abordou a asignación dos fondos á nosa comunidade. É evidente que este criterio de distribución deixa a marxe do financiamento europeo extraordinario a 97,8 dos concellos galegos. Deixar fora da posibilidade de formar proxectos transformadores a maior parte do territorio galego non parece xusto ni coherente dende o punto de vista do reto demográfico ni dende o punto de vista ambiental. Dado o restringido do financiamento para os concellos e para a Comunidade Autónoma de Galicia, vemos tamén preciso coñecer os proxectos a executar no territorio por parte da Administración Xeral do Estado para poder coordinar e potenciar as ditas actuacións. Esta é unha cuestión moi relevante, que os medios de comunicación se foron anunciando actuacións estatais en Galicia que parecen non ter moita coherencia cos obxectivos dos fondos enerxéticos. Dado que non se produciu ata o momento un cambio de postura no reparto de fondos por parte do Ministerio de Transportes, é urxente solicitar unha reorientación e flexibilización dos fondos europeos na procura dunha maior equidade e equilibrio territorial. Por todo exposto, solicítase ao Pleno do Concello de Betanzos a adoptación dos seguintes. Primeiro, facer chegar ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana a disconformidade e malestar do Concello de Betanzos por deixar fora o reparto de fondos europeos Next Generation no ámbito da mobilidade sostenible. Rexeitar os criterios fixados polo Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana para o reparto dos fondos entre a Administración Autonómica e os Concellos de Galicia, por non ser equitativo cos fondos que se reserva ao Goberno de España. E porque os criterios fixados polo Ministerio supoñen privar os concellos de población inferior a 50.000 persoas de poder recibir investimentos con cargo a estes fondos europeos, excluindo así ao 97,8 dos concellos galegos. Requirir ao Ministerio de Transporte, Mobilidade e Axenda Urbana que informe a Xunta de Galicia e os concellos dos proxectos que vai executar no seu territorio para poder coordinar e potenciar as ditas actuacións e a súa coherencia cos fondos Next Generation. Cuarto, instar ao Goberno de España e nomeadamente ao Ministerio de Transporte, Mobilidade e Axenda Urbana, negociar coa Xunta de Galicia e cos concellos unha reorientación e flexibilización dos criterios de reparto e dos prazos para a execución dos fondos europeos Next Generation, que permita o acceso aos mesmos en igualdade de condicións, ampliar o máximo a cobertura territorial dos investimentos, dirixido tamén de cara aos concellos máis pequenos estes fondos destinados á recuperación e á reconstrucción frente á pandemia para afondar na igualdade de oportunidades e avanzar na loita contra a despoblación. Mais nada, e moitas grazas. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, no referente a esta moción, estamos de acordo con vostedes en que a distribución dos fondos europeos Next Generation discrimina de maneira clara a Galiza pola súa distribución territorial. Este punto é incuestionable. Segundo os criterios do Ministerio de Transición, só as 7 cidades galegas terían acceso aos fondos de mobilidade. Parecenos un criterio injusto que ten a ver cunha concepción centralista por parte do Goberno do Estado e que obvia a realidade galega. Unha realidade en que os núcleos de poboación son pequenos e dispersos e en que, por tanto, non teríamos acceso a boa parte deses fondos. Non obstante, para nós, para o BNG, a cuestión de fondo é que a sociedade en xeral descoñece a concreción dos proxectos, xa sexan estes proxectos autonómicos ou estatais, por un lado, e o que nos parece máis preocupante aínda é que descoñecemos a contrapartida que estes fondos europeos vai exixir.
Es dicir, hai cuestións que se están deixando ocultas de maneira deliberada, como a maneira en que se van ver afectados os servizos públicos, as pensións, presentes e futuras, ou mesmo aquelas axudas para o desemprego ou as reformas laborais de cara ao futuro. Ese para nós é o debate que se debería dar neste momento con respecto aos fondos Next Generation, é dicir, que contrapartidas se nos van pedir a cambio deses fondos que non son a fondo perdido, vaya a redundancia. Por tanto, creemos que é un debate que vai moito máis alá de como se fai ese reparto por miúdo, e por este motivo ímonos a abster. Nada máis nesta intervención e moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, no goberno local sempre defendemos e seguiremos a defender o rigor da xestión das entidades locais e o noso labor como agentes vertebradores e rehabilitadores do territorio. A crise sanitaria por a COVID-19 puxonos de novo na trincheira, sendo os concellos o primeiro parapeto que atopou a cidadanía para atender as demandas e necesidades inmediatas derivadas da pandemia. Pasado máis dun ano, os gobernos locais seguimos a procurar os nosos exclusivos recursos o auxilio da cidadanía, non só nas súas necesidades básicas, senón tamén apoiando a actividade económica e social dos nosos povos, vilas e cidades. Neste tempo, o Goberno de España adoptou diversas medidas para apoiar a cidadáns e empresas, cuxa provisión económica foi percibida integramente polas comunidades autónomas. A SEMADE, a través do Real Decreto Lei 5/2021 do 12 de marzo, habilitáronse medidas dirixidas ao comercio, ao sector turístico, á hostalaría e aos autónomos, e o 73% da súa dotación será xestionado polas comunidades autónomas, que tamén serán as destinatarias de partidas de fondos que, como son o REAC Europa, destinada a gastos de sanidade, educación, empresa e política social. Maila ter que afrontar unha situación moi complexa, só con recursos propios, as entidades locais, unha vez máis, solemos adaptarnos a responder ás exixencias de cada momento, quedando aprobado que, como administración máis descentralizada, somos pilares fundamentais na reconstrucción económica e social dos nosos territorios, e por extensión, do conxunto do país, xa que logo, pola nosa proximidade, capacidade de reacción inmediata e eficacia e, alrededor das nosas características intrínsecas, creemos que debería pivotar a proposta de medidas de apoio do reparto de fondos públicos. Como parte da Administración do Estado, desde os concellos queremos achegar o noso coñecemento, experiencia e xestión dos recursos económicos que se están a habilitar e contribuir ao seu uso eficiente. Xa que todo pasa no local e todo pasa polo local, considerámonos e considerámonos garantes do acceso de igualdade da cidadanía a unha carteira homoxénea de servicios e recursos. Reclámase de nós que nos involucremos e lutemos contra o despoboamento, que preservemos os valores ambientais, culturais, patrimoniais e paisaxísticos dos nosos territorios, sen deixar nunca de ser partícipes, senón promotores da dinamización da economía da zona, do comercio local, do turismo e das pemes, así como agentes creadores de emprego e riqueza e impulsores do tecido socioeconómico do noso territorio. Os concellos e deputacións, pois, somos clave na transición ecolóxica, na transformación digital, na igualdade de xénero e na cohesión social e territorial e, polo tanto, determinantes na axenda urbana e rural. A nosa alcaldesa, a través da FEGAN, leva pelexando e negociando para que os concellos galegos sexan tidos en conta no reparto de todos os fondos que se están a habilitar para aplicar medidas paliativas e de reactivación socioeconómica, para que reciban para elo o 15% dos fondos europeos para a reconstrucción, unha vez descontados, evidentemente, os gastos sanitarios e demandando que a distribución destes fondos teña en conta, ademais do criterio de poboación, os criterios de dispersión xeográfica e envellecemento poboacional moi relevantes na nosa comunidade autónoma. Por lo tanto, dende Betanzos estamos a loitar porque os concellos sexamos actores principais nos repartos destes fondos. E respecto a varias das afirmacións que realiza o Grupo Popular na súa exposición de motivos, quero facer algunhas aclaracións. O Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do noso país foi o primeiro aprobado pola Comisión Europea en xuño, xunto con Portugal. Curiosamente, dos gobernos socialistas fomos os primeiros que recibimos a aprobación. Os eixos do plan español son 4 principalmente: a transición ecolóxica, a transformación digital, a igualdade de xénero e cohesión social e territorial. Así pois, estes 4 eixes son básicos, sobre todo cando na moción que presentan falan de igualdade de oportunidades.
Falan vostedes das peculiaridades geográficas e demográficas entre as que destaca a dispersión territorial e pregúntome que teñen feito dende a Xunta de Galicia fronte ao problema demográfico e de despoboamento do noso país. Se lle vou contestar eu, nada. Falan de que a Xunta trasladou ao Goberno Central a súa preocupación pola asignación dos recursos do programa Next Generation en relación coas propostas presentadas ligadas ao ámbito da mobilidade sostible, a digitalización do transporte e a comunicación. E é curioso que o que non trasladou a Xunta de Galicia foi que os concellos reciban estes fondos. E máis, de todos os fondos que xa recibiu a Xunta de Galicia transferidos do Goberno Central para a recuperación, non compartiu ningún só euro cos concellos. É dicir, o Grupo Popular demanda a outras administracións o que non fan dende o Goberno da Xunta de Galicia. Manifestan na súa moción que non se produciu ata o momento un cambio de postura no reparto de fondos por parte do Ministerio de Transportes e iso non é veraz. Tanto ao presidente da FEGAN como ao presidente da Federación Española de Municipios e Provincias, o anterior secretario de Estado de Transportes comunicoules no seu momento que os fondos destinados aos concellos de 20.000 a 50.000 habitantes se van a recibir a través dunha liña desos fondos Next Generation destinado ao transporte urbano para localidades, insisto, de máis de 50.000 habitantes e de máis de 20.000 habitantes sempre que conten con un plan de mobilidade, axudas por importe de 1.500.000 euros. E outra liña de fondos europeos enfocada ao transporte interurbano por importe de 900.000 euros que será distribuída ás comunidades autónomas para o seu reparto aos concellos de máis de 20.000 habitantes sen plan de mobilidade e aos concellos de menos de 20.000 habitantes. Neste caso, será a Xunta de Galicia a responsable deste reparto para a mobilidade interurbana. Dende o Goberno local de Betanzos, a través da nosa alcaldesa, insisto, seguimos a demandar e a pelexar para que os concellos, independentemente do noso peso poboacional, sexamos actores principais no reparto destes fondos, e tal como acabo de citar na miña intervención, hai varias afirmacións que realizan cos que non podemos estar de acordo, polo que propoñemos unha emenda de sustitución para apoiar a moción que presenta. En caso contrario, o noso voto vai ser en contra. A emenda que propoñemos é a seguinte. Primeiro punto, reivindicar a necesidade de considerar as entidades locais galegas, a través da FEGAN, no reparto de todos os fondos que se están a habilitar para aplicar medidas paliativas e de reactivación socioeconómica, porque somos Estado e vertebramos o país. Segundo, reclamar que as entidades locais sexan destinatarias directas do 15% dos fondos europeos para a reconstrucción, unha vez descontadas os gastos sanitarios. E terceiro, demandar que a distribución destes fondos teña en conta, ademais do criterio de poboación, os criterios de dispersión xeográfica e envellecemento poboacional, moi relevantes na nosa comunidade autónoma. Esta emenda de sustitución que se propón foi aprobada na FEGAN e na última executiva por parte dos membros dos alcaldes e alcaldesas que conforman a Federación de Municipios e Provincias. Por lo tanto, entendemos que é totalmente asumible por todos os grupos aquí representados. Moitas grazas, nada máis que pedir. Voceiro Popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, non vou entrar nos motivos ocultos que o Bloque sempre ven todas as cousas e tampouco vou entrar a discutir si os fondos se reparten de unha forma ou outra. Os criterios que temos nós, os que están publicados, son os que hemos relatado na moción que levamos. A realidade é que os fondos Next Generation son unha oportunidade única, que dificilmente vais a repetir. Deixar fora do financiamento extraordinario o 97,8% dos concellos galegos, incluindo Betanzos, que é algo que vai afectar de maneira directa ao tecido empresarial e aos nosos vecinos. Non sei moi ben por que miran vostedes, pero bueno, isto entendo que é unha cuestión moi importante loitar por estes fondos. Mais nada, gracias. Voceiro Popular, disculpe. Voceiro Popular, entendo que non aceptan a emenda proposta. Non aceptamos a emenda. Moi ben, gracias pola aclaración. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa.
non son cuestións ocultas, é dicir, todos somos conscientes de que é un debate que se está a producir noutras esferas, de que hai unha serie de contrapartidas que se van a exixir a cambio da recepción de parte destes fondos que non son a fondo perdido, que vaya redundancia. Claro que estes fondos son unha oportunidade única e que a pandemia foi única e a crise tamén está a ser única, por tanto, absolutamente toda a cidadanía e todas as administracións agardábamos que a resposta europea fose única. Di vostede que non sabe por que miramos, señor voceiro do Partido Popular. O feito de non sacar adiante esta emenda non implica que os grupos políticos aquí presentes non estemos a mirar pola nosa cidadanía. A Xunta tampouco está a facer nada por chegar a acordos cos concellos. Todo parece indicar que o peso do concello no reparto destes fondos non vai chegar a un 3%. Como xa lle manifestaba o voceiro socialista, negociar cos concellos a través da Federación Galega de Municipios e Provincias mecanismos de participación para a administración local sería unha solución moi beneficiosa para esta cuestión que vostedes nos formulan e faría que eses concellos galegos poideran percibir parte dos fondos europeos e paliar esa discriminación da que falan vostedes na exposición de motivos. É dicir, hai outras opcións. Non ten que ser a través da xestión directa dos fondos Next Generation por parte dos concellos, senón a través de outros organismos, sexa a Xunta de Galicia, sexan as deputacións ou sexa a Federación de Municipios e Provincias. Nada máis que añadir, reitero a nosa abstención e moitas grazas por eso. Moitas grazas, voceiro socialista. Ben, moi brevemente, a afirmación de que o 97,8% dos concellos quedan fora destes fondos de mobilidade, reitero, é certo, é falso. A última proposta da Secretaría de Estado, a volvo a repetir, porque igual non se me escoitou, é que vai habilitarse unha liña dos fondos europeos destinada ao transporte urbano para localidades de máis de 50.000 habitantes e de máis de 20.000 habitantes que teñan plan de mobilidade por importe de 1.500.000 euros. E outra liña de fondos europeos enfocadas ao transporte interurbano por importe de 900.000 euros. Esta liña será distribuída ás comunidades autónomas para o seu reparto aos concellos de máis de 20.000 habitantes que non tengan plan de mobilidade e os de menos de 20.000 habitantes, que será a Xunta de Galicia responsable deste reparto para a mobilidade interurbana. Polo tanto, non é certo que o 97,8% dos concellos queden fora. Cando se nos preguntan de que parte estamos, o grupo de goberno, o grupo socialista, sempre o demostrou claramente, non así outros grupos. Sempre demostramos que estamos a favor da nosa veciñanza, defendendo os seus intereses, independentemente de que goberne no Estado da Nación. E por eso que propoñíamos unha emenda, posto que non estábamos de acordo nas afirmacións que realizaban, emenda que ven a recoller un acordo da FEGAM, no que vostedes están representados, non sei porque na FEGAM vale que acepten estes acordos, que tienen un concello de Betanzos, non, pero que era moi clarindo. Miren de que lado estamos. Estamos no lado de reivindicar a necesidade de considerar as entidades locais galegas no reparto de todos os fondos que se están a habilitar para aplicar medidas paliativas e de reactivación socioeconómica porque somos Estado e vertebramos o país. Estamos no lado de reclamar que as entidades locais sexan destinatarias directas do 15% dos fondos europeos para a reconstrucción, unha vez descontados os gastos sanitarios. Estamos do lado de demandar que a distribución deses fondos teñan en conta, ademais do criterio de poboación, os criterios de dispersión xeográfica e envellecemento poboacional, moi relevantes na nosa comunidade autónoma. Estivemos ao lado da derogación da Lei Montoro, non así como outros grupos. Estamos do lado de que os concellos non teñamos que pagar o canon de saneamento polo suministro da auga aos colexios de titularidade da Xunta de Galicia. É dicir, que estamos do lado dos nosos veciños e das nosas veciñas, independentemente de quen goberne ou de que nos chame de instancias superiores. A defensa deste grupo municipal socialista, deste grupo municipal de goberno, é volcarse polos intereses da veciñanza betanceira, como non pode ser de outra maneira. Nada máis que engadir e manifestar que, como non se nos admitiu esta emenda na acá consensuada na Federación Galega de Municipios e Provincias, o noso voto a moción que se presenta vai a ser
desfavorable. Nada máis que añadir. Ben, pois rematado o debate, señor secretario, que se someta a votación este punto. Bien, sometes a votación o punto 9 do orden do día, que é unha moción do Grupo Popular en apoio da asignación de recursos ao programa Next Generation. Votos a favor? Grupo Popular. En contra? Grupo Socialista. Abstencións? Grupo do BNG. Gracias. Ben, pois esta moción queda rexeitada co voto favorable do Partido Popular, o voto en contra do Partido Socialista e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte do punto 10 do orden do día, que é unha moción do Grupo Popular para elaborar un plan de mellora do mantenimiento do municipio. Voceiro Popular ten a palabra. Boas tardes. Moitas gracias, señora alcaldesa. As rúas, barrios e parroquias do noso concello son un claro indicativo termómetro de cal é o estado de Betanzos, de cales son as súas características principais, necesidades, oportunidades ou tamén as debilidades que poseen desde o punto de vista de servicio público de benestar social. Dende logo, este entramado que conforma o municipio de Betanzos é todo un centro de diagnose e valoración da real situación ou estado no que podemos atopar os nosos barrios e parroquias. Dende o inicio deste mandato foron numerosas as ocasións nas que dende o Partido Popular trasladamos ao goberno municipal, sempre con un espírito constructivo, deficiencias ou necesidades de diversas rúas, barrios ou parroquias, e que na maioría das veces eran demandas e queixas recibidas dende o propio cidadán ou a través de diferentes colectivos asociativos ou veciñais. Ademais, e quizás por unha clara falta de organización, moitas destas necesidades ou deficiencias non foron subsanadas ou implantadas na actualidade. É incuestionable que nos derradeiros tempos foronse detectando en diferentes puntos do concello numerosos desperfectos, faltas ou carencias, ben de tipo do estado da rede viaria, mobiliario urbano, zonas verdes ou, como xa temos debatido en numerosas ocasións, sobre infraestructuras de saneamento, ademais de outros servicios que farían que a calidade de vida e benestar dos nosos veciños fora moito mellor. É por ello que, dentro do Grupo Popular, creemos, unha vez máis, que para ir solventando e solucionando moitas das necesidades das diferentes zonas do noso municipio, sería óptimo levar a cabo un plan, folla de ruta ou estudo sobre o estado de conservación das diversas rúas e viais, así como tamén do equipamento urbano, tendo, por suposto, en conta as melloras no ámbito da mobilidade e os servicios públicos. É dicir, que o objetivo non sería outro que redactar unha diagnose do estado da cidade co fin de realizar un inventario das actuacións de máis urxencia para logo acometer os proxectos correspondentes e establecer desta maneira un calendario de prazos de execución e daquelas actuacións prioritarias. Por lo tanto, dada esta situación, propónse ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Primeiro, que o Concello de Betanzos elabore un plan de mellora da conservación dos barrios e parroquias do noso municipio, co fin de valorar as súas necesidades, carencias ou deficiencias, e poder priorizar as actuacións iniciais. Segundo, que unha vez finalizado reúnense os grupos desta corporación para marcar e analizar as accións prioritarias e establecer un calendario de execucións. Terceiro, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira o que delegue, leva o bo fin aos citados. Nada máis por un momento. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, se me permiten, esta moción lembrame tanto no seu espírito como no seu fondo a esta outra moción sobre a limpeza que presentou tamén o Partido Popular no mes pasado. Creo que van na mesma liña. Unha vez máis, non que estamos de acordo co fondo da moción que vostedes presenten, mas non quizáis coa forma de solucionar esa problemática. Coincidimos desde logo que hai un problema de mantemento na vila, tanto no núcleo urbano como na zona rural de Canceira. Para nós é unha cuestión evidente e que a veciñanza de feito leva expoñendo de maneira reiterada diaria a través de diversas canles, sexa persoas, sexa a través do contacto directo connosco ou das redes sociais. Podemos falar de maleza, de pintadas, de mobiliario urbano mal estado, é dicir, todo iso para nós é incuestionable. Outra cousa é que a solución sexa elaborar un plan de mellora ou que esa solución pase por reunir os grupos políticos. Para nós, para o BNG, a solución a esta problemática só pasa, desde o noso punto de vista, por un traballo constante e diario de mantemento e de limpeza. É dicir, non necesitamos documentos, necesitamos movimento. Non obstante,
manifestamos o noso apoio a esta cuestión porque estamos de acordo co fondo do que vostedes nos están a formular a través desta moción. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Moitas grazas, novamente, señora alcaldesa. No mes de agosto do ano pasado, cando o Grupo Popular presentaba unha moción similar que hoxe presentan, este grupo de goberno manifestaba que se estaban a realizar multitud de accións dirixidas a mellorar as infraestructuras dos concellos, tanto na zona urbana como na zona rural. A día de hoxe, este tipo de accións seguen se a cabo e incluso foron implementadas. Este goberno local está en continuo contacto coa veciñanza, somos coñecedores das demandas, das necesidades e das deficiencias dos usuarios e das nosas parroquias. Seguimos a traballar na conservación do mobiliario urbano, como son pedreiras, bancos, barandas, xardineiras, na reparación de vilas e vías, no mantemento das redes de abastecemento de de auga, na rede de fluviais, no mantementos eléctricos, no facer caminos rurais, ou de paseos, como a ruta de pelamios ou a marcha do Río Mendo, entre as pontes das casas de Carregal, no mantemento de zonas verdes e asasinadas, na conservación dos patrimonios, na limpeza de fontes, lavadoiros, nos mantementos, no colegio Artes de Madrid, nas instalacións deportivas, nos parques infantis do noso concello. Ademais desta folla de ruta, no día a día que acabo de relatar, non quero esquecerme dos proxectos que se levan a cabo desde o inicio deste mandato. Actuacións tales como a renovación dos servicios e as rúas de pavimentación nas rúas a través de Caía da Mazapena, renovación dos servicios e as rúas de pavimentación nas rúas de Esclavo, a obra de renovación dos servicios e as rúas, mellora da iluminación e pavimentación da Praza de Pío IV, a mellora da iluminación das entradas á cidade do casco histórico, que supuso a sustitución dunhas 662 luminarias aforrando un 72% de consumo nestas infraestructuras, a mellora da renovación dos servicios e as rúas de pavimentación na rúa Quintos de Rubio, que está a piques de ser recepcionada unha vez que se leven a cabo os detalles pendentes demandados por a Dirección Facultativa. O asfaltado dos camiños do Conde da Seada de Viñade, a renovación dos servicios, mellorar rúas e pavimentación na rúa San Orfatorio, a mellora da pavimentación na rúa Concepción Final ou a ampliación e mellora do camiño da Madreira en San Martín. Tamén quero destacar as obras que se están levando a cabo nestes momentos, como é a renovación dos servicios, mellorar rúas e pavimentación na rúa Marina e na Praza do Río Formoso, que vai a supoñer un antes e un despois do Conselleiro Barrio da Ribeira, a mellora da pavimentación asfáltica en camiños municipais de San Rozo e Iriarte de Cedera, a reposición do pavimento e un número de contención afectados por un derrumbe no camiño dos Ángeles, a renovación do alumnado público na zona urbana e na zona rural, e a segunda fase, consistente na renovación dunhas 1033 luminarias aquí no Xerez, e como non pode ser de outra maneira, destacar a continuación da nosa folla de ruta coas obras e as actuacións que van a comenzar de forma inmediata e as que están pendentes de completar os trámites administrativos para a súa licitación. Así pois, de forma inmediata, van a iniciar os traballos para a renovación do filme do camiño de Calai, a renovación do filme do camiño da rúa Enviade e da Verdade Santa Río, a ansiada e esperada restauración do estanque do retiro do tempo, a reordenación do saneamento da marcha do Río Mendo entre as pontes das casas de Carregal. Están iniciados os procesos de contratación para a renovación do céspede artificial do campo do fútbol de Carregal ou a renovación dos equipos semafóricos do Concello, concretamente o 4 de agosto vai se convocar a mesa de contratación para abrir as ofertas que se presente. Están en marcha os procedimentos para licitar a mellora da seguridade viaria na avenida Faro Bilbao, a importante rehabilitación do convento de Doras para convertelo nun edificio de usos múltiples, a mellora dos portais da Cañota e o arco da Pontevella, a recuperación da casa gótica, a pavimentación asfáltica de camiños en Tabacos, San Xao e Llobre, e xa para finalizar, non quero esquecerme dos proxectos que están pendentes de licitar no momento no que se dispoñen das autorizacións sectoriais de outras administracións. Proxectos de vital importancia para este goberno local e que son os seguintes: a mellora da organización de servicios na nova casa, especialmente na organización do Sol, a mellora da organización de servicios na rúa de Santa María, as pavimentacións asfálticas en camiños municipais nas parroquias de Quilómetro e de Requián, e a mellora da pavimentación e actividade de camiños en Castro, Monteros, o Farragoto e a Graña. Por lo tanto, temos unha folla de ruta establecida, temos un plan de traballo para este mandato 2019-2022 e non vemos necesario crear ningún plan de mellora a maiores,
Entendemos que no Concello temos ferramentas para presentar propostas, como pode ser na negociación de documentos, dos planes de obra, funcións, comisións permanentes, etc. Por lo que non compartimos a necesidade, o respetamos, pero non compartimos a necesidade de crear figuras a maiores que están disponibles. Por lo tanto, con su voto, que es normalmente en contra desta moción, posto que este goberno xa ten identificado e planificado un plan de mellora das nosas infraestructuras, tal e como enumerei nesta primeira intervención. Poden parecer poucas, poden parecer moitas. A verdade é que se está a traballar e o volumen de obra realizada, que se está realizando e que se vai a realizar en breve é óptima e non recordo eu fora daqueles plans no goberno Zapatero, non recordo unha densidade tan importante de actuacións na mellora das nosas infraestructuras urbanas e rurales. Esa é a percepción do goberno, evidentemente non pido que a compartan, pero nós estamos traballando, señora Sánchez Pérez, movendo día a día, posto que isto non, como decía o seu antecesor, non saiu unha berza. Isto leva detrás un traballo importante, continuo e con moitísima dedicación do grupo de goberno e dos técnicos e das técnicas municipais. Un esforzo importantísimo dende o labor, dende os departamentos de infraestructuras e do departamento de contratación que están a traballar a preo para que no momento nos que estamos juntando as organizacións sectoriais e licitando obviamente, nese día a día, o meu reconhecemento aos operarios municipais na súa labor, que non estou dicindo, xa me anticipo aos ataques, non estou dicindo que os grupos que me precederon non o respecten, non dixen eso, ni o penso, pero non o balanza a favor destes traballadores e traballadoras. Nada máis que añadir esta primeira. Voceiro popular, ten a palabra. Sí, señora alcaldesa, moitas grazas. Mire, felicitar a voceira do Regap, porque entendeu perfectamente o espírito da presente moción. Efectivamente, está moi ligada ao que presentamos últimamente sobre a limpeza. É dicir, van moi ligados o plan de limpeza e mantemento, que encantan de saber de que hai un plan de mantemento. Pero vamos a ver, ten que recoñecerme que se hai un plan de mantemento, ese plan é ineficaz, é totalmente ineficaz. Esa afirmación pode ser opinable, para a miña opinión, é totalmente ineficaz, ese plan de mantemento caso de existir. E o que sí é indiscutible é que é insuficiente, é totalmente insuficiente, é dicir, mentre os contenedores sigan un lindo tan mal como une, o plan de limpeza é ineficaz e insuficiente. Efectivamente, eu non me vou repetir a lista de reyes gordos, nem moito menos, de servicios, de obras, e tal, pois claro que sí, que hai que traballar moito, é moi traballoso, hai moitas cousas e moitos campos a que atender, os recursos son limitados. Iso entendemos todos, pero hai prioridades. Pasemos por o cual falen cos veciños que viven en frente aos contenedores, en frente ás pintadas, en frente ás farolas que non funcionan. Pero hai que ter a lista de todas esas cousas. Eu creo que non é necesario. É que o espírito destas mocións son totalmente un espírito constructivo. É dicir, hai que buscar unha solución a isto. Reparación de fontes. Onte acercouse unha compañeira nosa que, sí, que moi ligada co Camiño de Santiago, e comentaron a idea e dicían, mira, cando chegas ao Concello de Betanzos, as fontes dan pena. Pero que además non hai información de si son potables. Un camiñante que venha, chega ao Concello de Betanzos e non sabe se pode beber dunha fonte. Non hai un plan de información a xente. Esta fonte pode ser ver. Está así, medio derruída, medio tirada e tal, pero temos a mellor agua do mundo. Por que non vamos dicir?
O sea, transmitir esa idea de que sí, traballouse moito, eu reconozco moito. Os recursos son limitados, sí, a capacidade organizativa é complicada, sí, pero mire, todo o que se está facendo é insuficiente. Insuficiente. É que traballar máis. O sinto moito non estar de acordo con usted nese sentido. E nada máis, por dar moitas grazas. Grazas ao Bloque Nacionalista Galego por apoiarnos neste sentido e captou perfectamente a intención da moción e por dar nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, eu entendo todo o que nos di o vacino do equipo do goberno, é obvio que ten que haber moito traballo detrás do servizo de obras do Concello, mas tamén é certo que hai moito por facer, como dicía o Concello do Partido Popular. Se mo permiten, e non é chiscadera, voulle referir unha das miñas saídas. Eu saio pola porta e o primeiro que me atopo desde hai máis ou menos 2 anos son 2 baldosas así. Normalmente tropezo nelas, teño este costume de meñar con os pés e sempre caen. Despois atopome con alcorques valeiros, porque no meu vecindario protestouse polas polas das árbores, en lugar de podalas cortáronse de raíz e non se repuxeron, ali están os alcorques valeiros. A continuación vexo contedores movidos, porque os colectores de lixo metanzos non siguen unha armonía, son colocados, ciscados, como que se menta os nabos na época. A continuación vexo papeleiras ausentes, lembrando os 2 buraquiños que no seu día existía unha papeleira que se foi enferruxada por efecto da climatoloxía e que ninguén se ocupou de repoñer. O seguinte que vexo é o que deixaron os pagos de lúpulo dos que falaban os integrantes do Grupo Popular nas preguntas do mes pasado. Chego ao parque e vexo os bancos rotos, mal pintados, as fontes que non boten auga, os grafitis, e atopome iso sí con 2 volardos tirados porque os volardos das obras de Tintrase e Rubio xa están tirados pola rúa porque alguén os tirou. Todo isto pode parecer unha chiscadera, pero non é. É a realidade. Eu non fago este paseo a mantenda, é o que me atopo día a día, cando vou andando pola rúa. E como a mí o resto dos vecinos. Podemos negar esta evidencia, pero iso non vai facer que non exista. Por tanto, é certo, faise moito, pero queda moito por facer e hai moito traballo que debe ser levado a cabo. Por certo, se vostedes escoitan ruidos ao longo da minha intervención, é unha tapa dun sumidoiro que leva 2 anos levantada aquí en Xanrozo e que ninguén se ocupou de reparar. Temos sorte porque por menos non está coberta pola maleza como o resto das beiras rúas da aldea da miña e do resto das aldeas do rural betanceiro. Pídeles, por favor, que traballen para mellorar esta situación, porque é unha situación que nos afecta a todos e a todas as alcaldías. Reitero o noso apoio a esta moción e non teño nada máis que dar. Grazas. Voceiro socialista. Nada, moitas grazas, señora alcaldesa. Señora Sánchez Pérez, o traballo nunca é suficiente. Por moito que fagamos, sempre vai haber aspectos aos que non se cheguen nese momento. Este goberno está ocupado e preocupado en traballar día a día en levar a cabo as actuacións necesarias para o benestar da nosa vecinanza. Falaba dos soportes do grupo. Si recorda vostede, non o recordaba, porque eu tampouco recordo, pero si cando nos contan os nosos antepasados, cando as vitas do lucro colocábanse eses postes de madeira, que todos os anos, ou cada poquinhos anos, eran retirados, posto que polo pé pudrían. De aí que posteriormente esas plantacións encheronse de paus, de vigas, de limón. Ben, o que pasou nesa instalación, nesa praza, foi o que pasou ao longo dos anos nas plantacións de lúpulo. Colocáronse esos postes decorados polos escolares do Francisco Valles Villamarín. Evidentemente, tomáronse con cemento, non estaba en contacto con a humidade ni con a terra, pero aínda así as bases cubriron. Un deles, un conteo, quedou sostido os alambres e os operarios municipais ese mesmo día retiraron
ese poste, comprobamos que o resto estaba en un estado deficiente, reitero, non por falta de mantemento, senón por a acción do tempo na mareira, como pasaba nas plantacións de lúpulo, e foron retirados. Agora se está a estudar outra alternativa de outro material que non sufra en un período de tempo tan curto esa degradación, posto que a parte do custo económico é un perigo. Falaba agora dunha arqueta en San Rozo, que evidentemente teño que recoñecer que dende esta concellería non me sei de memoria todas as arquetas do noso municipio, nin as que fan ruido ou non. Tamén lle recoñezo e lle afirmo que se un veciño de San Rozo, de San Martiño ou de Vila de Suso chama por teléfono, deixa recado ou pide que lle pasen con concelleiro de obras, ao día seguinte ese pozo está sellado. Acaba de pasar unha infesta recentemente, 15 días despois de que pasara con operarios municipais polo camiño real da infesta, non habíamos detectado nada e aos 15 días, debido seguramente a un peso dun camión de reparto, un dos pozos estaba en mala situación. Houve unha chamada de teléfono concretamente o domingo, pois ese pozo está xa recrecido e solventada a problemática. En gracia, cando o voceiro popular nos pide que paseemos pola cidade e critica o estado das fontes, cando a semana pasada se adecuaron perfectamente a Dicasada a Los Ángeles, a da Cangrexeira, despois de 20 días, máis ou menos, dende a última actuación nelas. Fala de farolas que non funcionan. O mesmo que lle acabo de decir, cando detectamos que unha farola deixa de alunar, ao día seguinte, se non no mesmo día, está reparada, salvo en episodios de temporais que caia a cometida e que quede un grupo de población sin iluminación, que hai que acudir nese momento e hai que priorizar. Pero unha bombilla fundida ao día seguinte está solventada. E cales son as nosas prioridades? Pois as nosas prioridades, señor Sánchez, con todo o cariño do mundo, é que os veciños de San Rozo teñan os seus camiños asfaltados, que os veciños de Vila de Suso próximamente se lles falten os seus camiños, que a iluminación que se está colocando chegue a todo o núcleo rural e así vai a ser, porque estamos na segunda fase e xa estamos preparando o proxecto da terceira fase, tamén por un importe cercano a 1 millón de euros, porque imos a destinar máis de 3 millóns de euros a políticas de aforro energético neste mandato. A nosa prioridade é rehabilitar o convento das zonas, a nosa prioridade é recuperar os portais da Junta, a nosa prioridade é recuperar a Rúa Santa María, a nosa prioridade é manter en boa condición a hipoteca da balaustrada do Porto de Betanzos, e así o estamos a facer. A nosa prioridade é que os nosos escolares teñan o seu colexio totalmente adecuado, incluso levando a cabo actuacións que nos demanda a dirección do centro e que non nos corresponden, pero a nosa prioridade é o benestar dos nosos veciños e das nosas veciñas. E neso, lles guste ou non o noso proceder, estén de acordo ou non nas actuacións que se están levando a cabo, é a nosa folla de ruta e así seguiremos a traballar ata que a veciñanza nos diga que non sea confiar en nós. Pero mientras seguen a confiar en nós, o noso traballo vai a ser constante e arduo, polo ben da nosa cidade e polo ben da nosa veciñanza. Nada máis que engadir, señora alcaldesa, e manifestar o noso voto contrario, non por espírito da moción, senón porque o plan xa existe, a nosa folla de ruta xa está planificada ata o ano 2022 e así imos a seguir a traballar a reo por o noso concello. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación este punto. Bien, somete esa votación o punto de voto do día que a moción do Grupo Popular para elaborar un plan de mellora do mantenimento do municipio. Votos a favor. Grupo
Grupo Popular a favor. Adiantamos, señora alcaldesa, que temos unha moción de urgencia para presentar. Gracias. El Grupo do BNA. Votos en contra. El Grupo Socialista manifiesta su voto en contra. Ben, pois esta moción queda rexeitada cos votos a favor do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego e o voto en contra do Partido Socialista. Anunciaba o voceiro do Partido Popular que había unha moción de urxencia. Por tanto, o voceiro popular ten a palabra en primeiro lugar para explicar a urxencia. Moitas gracias, señora alcaldesa. Antes de nada, indicar que, escasamente fai o inicio, un poquinho antes de que iniciara a sesión plenaria, enviamos ao correo do secretario occidental que está na sesión plenaria e tamén do técnico de comunicación unha copia da moción de urxencia por se podía facer chegar aos portavoces para tela tamén no momento. De todas formas, procedo a explicar a justificación, a ausencia desta presentación. Ben, nos verdadeiros días se nos trasladou, se nos alertou dunha situación que creemos que se exixe a máxima ausencia dunha explicación, obviamente, porque creemos que é unha situación grave, se deu, preocupante, e simplemente o que vamos a solicitar é a información e unha explicación por parte do Goberno Municipal para que nos poña o día en coñecemento desta situación que se nos foi trasladada por diferentes veciños en dúas situacións diferentes e distintas, nunha no Concello de Betanzos e outra no Concello veciño de Miño. Por iso entendemos un pouco a urxencia de dar explicación sobre esta situación que se deu e que foi alertada sobre o Grupo Municipal do Partido Popular. Entendo que se refire ao que veo en prensa que no que xa anunciaban que ian a presentar unha moción de urxencia. Non di máis detalles porque obviamente como saliu en prensa entendo que son coñecedores. Evidentemente. Pois, señor secretario, que se proceda á votación da urxencia. Bien, sometes a consideración do Pleno a declaración de urxencia sobre a proposta que fai o Grupo Popular sobre o que para comentar. Votos a favor? Grupo Popular a favor. Grupo Nacionalista. O Grupo Socialista manifesta o seu voto a favor de que se debata esta cuestión. Somos coñecedores pola nota de prensa que enviou o Partido Popular, o que sí nos gustaría que houberan tido a elegancia de non esperar a hoxe a mandar a moción por la tarde ao secretario occidental cando entendo que a prensa ten esta moción dende a semana pasada. Poderían tamén mandarla aos grupos no mesmo xeito que se enviou a prensa. Salvo que eu leera moi mal os dos medios de comunicación e que non lle chegaran a moción a prensa. Non sei. De todas formas, se enviaron unha nota de prensa que a semana pasada, poderían ter a delicadeza en ese momento enviarnos copia da moción. Pero, insisto, non ten nada que ocultar e vimos a votar por non mejorar a urxencia. Ben, por tanto, apróbase por unanimidade a urxencia da moción. Eu querería pedir ao señor secretario occidental, antes de que o Partido Popular expoña a súa moción e despois o consecuente debate, que dé a lectura a un informe presentado no rexistro municipal hoxe, con data de hoxe, que ten relación con este tema e que creo que é procedente que lea o secretario antes de debatir a moción. O informe que presenta a Asociación Documentaria de Protección Civil dice: a raíz de las comunicaciones aparecidas en prensa durante los últimos días sobre la presencia de iniciativas de protección civil en Cómodo del municipio y el anuncio de prestación de una moción urgente en la reunión de hoy, día 17, por parte del Partido Popular,
Civil de Tanzos, se por registros y el informe para coincidir con la aprobación local. Como mencionó el párrafo número 031921 de fecha 15 de 6 de 2021 del Código 12 de 2000, se informa sobre la salida de la embarcación neumática para la ocupación de motrices de mantenimiento desde el puerto de Tanzos. En ese mismo parte, yo como coordinador del Servicio de Emergencias de Tanzos, informo que tras recibir el aviso por parte de los patrones de la embarcación neumática, solicitando el objetivo de ocupación, nos desplazamos en el mismo que suscribe este informe del voluntario, antes de poner los cosas al puerto de Tanzos. Desplazamos la embarcación en el equipo de emergencias de la ocupación civil como en la correspondiente remolque de la embarcación neumática. El servicio se inicia a las 13 horas como se refleja en la parte de la ocupación para finalizar sobre las 21 y 10 horas. A través de este operativo se hace un reconocimiento de las tareas de navegación de la ría de la zona de pedido dominio, realizando una identificación de las respuestas en el motor de una navegación. Se trata de un operativo actual que se realiza varias veces al año, especialmente antes del inicio del verano para comparar el estado del motor. Una vez revisado y acondicionado por personal voluntario, movimientos de mecánica. En ningún momento se realizan actividades que no correspondiesen a una serie de servicio para que fue realizado. En ningún momento el Civil realizó diferentes operativos para adaptaciones en los que tengo contempladas la identificación de la salida o de los ejercicios de reconocimiento de la navegación. Están autorizados por las características de la salida del recorrido, topografía, zonas de pedido dominio o distribución de obras pertenecientes al territorio municipal de Tanzos. Como coordinador del servicio de emergencia, lamento que el desconocimiento del funcionamiento de la ocupación a aguas comunitarias que realizan con este ejercicio en un lugar de ese medio haya provocado un importante daño en la masa de la ocupación de voluntarios del Poder Civil de Tanzos. Por esta razón, pido a los integrantes de la corporación local que ante cualquier duda sobre nuestras acciones se dirijan a la propia ocupación donde se les sacará cualquier duda tan posible que consideren un daño necesario para tanto la ocupación como la entidad como los voluntarios que siempre están a disposición del Concello para realizar las labores de ese desenvolvimiento como puede comprobarse, sin más lejos, para los distintos estados de alarma generados por la pandemia. Espero que este informe aclare las cosas sobre la adopción del pasado día 15 de octubre de 2021, dando discusión a la corporación por la construcción, solicitando que este informe sea trasladado a la sesión plenaria a partir de 27 los concejales se pongan a aportar el presidente de la sesión plenaria del Poder Civil de Tanzos. Moitas grazas, señor secretario. Parecíame importante que a corporación tivera coñecemento e, ademais, cumplir unha petición que se realiza no propio informe. Ben, agora sí, voceiro popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moitas grazas, obviamente, Natalia Máis, por a lectura dese informe que entendemos que habíamos que o solicitaba o era un parte para así o la semana pasada pues vaya generando disculpas por no haber desatado millóns como en esa antelación que estamos haciendo xa que avisa de referendo para haber seguido los medios, pero obviamente xa lle indico por motivos alleos a todo este procedimiento de administración, por cuestiones personas, pues unha pequena diferencia. Doble lectura a moción urgente que aprobada la Concejalía de Corporación. Ben, en los derradeiros días, este grupo municipal ha dado una participación orgánica que entendemos unha actividade que debe de ser explicada con a máxima ilusión. Dicha asociación producirse por información que recibimos a mediados do mes de xunio do presente ano en as inmediacións dunha praia do veciño Concello de Miño, na que os veciños dos municipios foron testemunhas dunha escena que reiteramos que pode ser de máxima gravedade e cos actores que afectan de forma clara a reputación e dignidade do noso concello. Por lo transmitido por estes veciños, a bordo desta embarcación de cuestión, o edil don Andrés Manuel Orros, como se referencia en ese informe, acompañado do xefe de Tanzos, o que manifesta a verdade conforme que acabamos de explicar, disfrutaban a bordo dunha embarcación de titularidade pública que solamente se pode utilizar para emergencias, momentos de empezar sociais ou apoio en actividade lúdica deportiva de carácter social, nunha situación que estaba de recreo por as testemunhas que nos falaron é dicir, un modo de paseo e daban que se chaman coñecedores de justificación alguna para isto. Corroborando que a agrupación de voluntarios de Tanzos non forma parte do
do Plan de Protección Civil do Programa de Protección Civil de Salvamento de Praias de Galicia, o Sandaga, e ao parecer deste tipo de litoral dentro de nosos concellos que obrigaría que ante unha emerxencia prestasen apoio a unha das unidades veciñas. Non encontramos justificación á presencia deste recurso público vinculado principalmente a emerxencias no Plan de Indicado. Destacar tamén que nas mesmas datas foron vistos chegando ao acordo de Betanzos acompañados por agentes vinculantes alleos á agrupación de Protección Civil, entendendo que sería en torno a esas 21:00 horas que te fai referencia ao informe. Destacar tamén que non é a primeira vez que algún dos últimos municipal socialista produen ou manchan a celebración civil, así como a elaborar activista desta entidade de carácter civil e de voluntariado que tanto eleva traballado e colaborado no día a día da actividade propia do Concello como no apoio para todo tipo de actividades impulsadas por colectivos e a asociación. Nos non poñemos en dúbida, obviamente, que son as atracciones de mantenimiento, como se relata nese informe. Tamén lle digo un pouco, por coñecedor de embarcacións marítimas, como estamos falando dunha embarcación tipo neumático que non ten quillas en rígida, pode ser que tengan unha hélice nova, que me parece estupendo, un motor novo, de mínimas condicións. Un mantenimento ou unha proba se fai nun tramo exactamente dentro do Concello limítrofe de Betanzos, é dicir, hai hasta os lugares de Castro ou hasta os caneis para facer as probas suficientes para a verificación dun motor. Non fai falta salir ría afora para facer esas probas de mantenimento. Eso en primeiro lugar. Segundo, o que nos trasladan é que a situación desa embarcación fondeada ou semifondeada nas inmediacións dunha praia do Concello de Miño, dende logo non estaban en situación de mantenimento nin de probas. Todo o contrario que di o informe. Entón, o que sí que queremos, pois, dada esta situación, obviamente, e tal, que nos trasladaron tamén testemunhas que se mandaban no Porto de Betanzos a hora da entrada desta embarcación nas instalacións portuarias do noso municipio, pois, obviamente, o que pedíamos de acordo é porque a alcaldesa, ou quen delegue, a señora alcaldesa, pois, nos ten as explicacións correspondentes sobre este, creemos que, caso ou situación escandalosa que se vende dar, e por eso a urxencia desta moción e por eso a urxencia un pouco das explicacións correspondentes. De momento, non vou facer ninguna intervención máis, agradecer o informe que se deu lectura no primeiro punto, e de momento nada máis. Grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, en primeiro lugar queremos manifestar o noso agradecemento ao xefe da Agrupación de Protección Civil polas explicacións a respecto desa situación. E o único que temos que dicir a este respecto é que nos gustaría que efectivamente se disen todas as explicacións e información que fose oportuna tanto polo concelleiro que está implicado nesta cuestión, sexa na súa condición de concelleiro, sexa na súa condición de voluntario de protección civil, como pola responsable da alcaldía. Desde logo preocupanos este tipo de cuestións porque son cousas como estas as que fan que a cidadanía perda a confianza nas institucións. E como administración local debemos ser a institución máis próxima á veciñanza e estes deben ter unha confianza cega no noso labor. Igualmente preocúpanos o posible uso ilícito dos medios públicos con outro tipo de finalidade. Por tanto, consideramos que estas dúas cuestións, a preocupación da cidadanía, así como o uso deses medios públicos, só poden ser solventados cunha información completa e veraz a veciñanza de Betanzos e a corporación municipal. Nada máis que engadir neste momento. Grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Información veraz e concreta. Este grupo de goberno asume ao 100% o manifestado polo presidente da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil de Betanzos no informe
que presentou hoxe o Rexistro. Informe que elaborou de forma autónoma. Iso non foi o que lle pediu esta Concellería. O que lle pediu esta Concellería a raíz dos manifestado en prensa foi unha explicación e o parte de servicio. Ese parte de servicio é o que fai reflexo nese informe. Parte de servicio que ven a decir o mismo: saída de embarcación neumática para comprobación de motor e tareas de mantenimiento desde el puerto de Betanzos. Descripción: Santiago Luis Álvarez, como coordinador del servicio de emergencias de Betanzos. En el día de la fecha tiene a bien informar que, tras recibir el aviso por parte de los patrones de la embarcación neumática solicitando el operativo arriba mencionado, fecha 15 del 6 del 21, parte número 0319-21, código 202100, es por lo que se desplazan los siguientes miembros de la agrupación de voluntarios de protección civil del Concello de Betanzos. Santiago Luis Álvarez y Andrés Pandelo Torres se desplazan hacia el lugar arriba mencionado en el Volkswagen Amarok y remolque con embarcación neumática de que dispone la agrupación de voluntarios de protección civil. Se verifican las distintas respuestas del motor durante la navegación y se hace un reconocimiento de las áreas de navegación de la ría y zonas de empedrido-mínimo. Este operativo da comienzo a las 13 horas y se da por finalizado a las 21:10, luego de realizar las tareas de limpieza de la embarcación. Por lo tanto, non imos entrar en ningún debate estéril. Nos seguimos ao 100% as explicacións concisas dadas polo presidente da agrupación de voluntarios de protección civil. Explicacións presentadas hoxe por Rexistro. Só quero facer tres apreciacións. Primeira, reiterar o informe que presentou non foi o que lle solicitou esta Concellería. O que lle solicitou esta Concellería foi o parte de servicio. Se anunciou en prensa que unha vez que se aclararan as situacións que se pedirían os informes oportunos. O informe xa o entregou de forma persoal, por iniciativa propia, o presidente de voluntarios da agrupación de protección civil. As probas que se fixeron, que citaba o voceiro, se escutou un informe, fala de probas de mantemento e prácticas de navegación. Evidentemente, para probar se o motor encende ou non, ou se a hélice cavita, efectivamente, que non recorrido oculto faise, pero as prácticas de navegación para asistir posteriormente a unha ruta, a unha regata hasta a Ponte do Pedrido, ou cando é requerido o servicio da agrupación de voluntarios de protección civil para regatas náuticas polo Concello de Miño ou polo Concello de Sada, as persoas que teñen que acudir terán que estar formadas e habilitadas no manexo da embarcación. Por lo tanto, reitero, nos cinguimos ao 100% ás explicacións presentadas por iniciativa propia polo presidente da agrupación de voluntarios de protección civil. E este grupo municipal o que sí lamenta profundamente o proceder do Partido Popular de Betanzos que con o objetivo de danar a persoa dun concelleiro do grupo de goberno non duda en atacar a unha agrupación de voluntarios de protección civil formada por persoas voluntarias que dedican o seu tempo libre sacrificando a súa familia e as súas amistades para servir de modo altruista á nosa veciñanza, como quedou sobradamente demostrado na pandemia que estamos a vivir. E vou poñer un exemplo moi sincero. Cando vexo unha foto da cofradía da Semana Santa e nela vexo na directiva ou nos colaboradores concelleiros ou exconcelleiros de algún grupo político que actúan como concelleiros ou como directivos ou colaboradores desa entidade. Estamos ante o mesmo caso. O señor don Andrés Pandelo Torres acudiu a unha práctica como voluntario de agrupación de protección civil. Non estaba en calidade de concelleiro. Pero vostedes aproveitan da circunstancia para realizar un ataque persoal. Neste caso, a don Andrés Pandelo Torres, pero quedou totalmente e queda totalmente acreditado o proceder e o que se realizou nese informe. E ante as súas presuntas, falan da palabra presunta na nota de prensa e testemunhas ante ese tipo de manifestacións e ante o informe
do presidente da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil, este grupo de goberno asume ao 100% as explicacións dadas. Xa, para rematar, unha apreciación que tampouco óbice para dar máis ou menos para incidir nas explicacións. Na súa nota de prensa falan dunha embarcación, entre comillo, municipal, dunha embarcación pública, sí pero non. Esa embarcación foi comprada pola Agrupación de Voluntarios de Protección Civil, ou seja, é titularidade da agrupación, non do Concello, mediante unha subvención da Diputación Provincial da Coruña no ano 2010, que lles había concedido por aquel momento en torno a 3.500 euros, o 80% do custo, podían pedir o máximo do 80%, e os voluntarios asumiron, creo recordar, con uns 766 euros a diferencia para mercar esa embarcación. E con o motor, pasou exactamente o mesmo. Ese motor está registrado, foliado e despachado, igual que a embarcación, a nombre da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil, porque o adquiriron tras recibir unha subvención da Diputación Provincial da Coruña no ano 2011 por un importe dos 4.000 euros, dos cales a maiores tiveron que asumir todos os voluntarios a escote con uns 1.400 euros a maiores. Quería tamén deixar constancia disto, que non hai ningún tipo de disculpa. Insisto, asumimos ao 100% as explicacións dadas polo presidente da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil. Que, por certo, houve eleccións esta semana para renovar a xunta directiva e entendo que hoxe proclamouse xa novamente como presidente, posto que creo que só se deu unha candidatura. Nada máis que engadir, asumir ao 100% o informado por parte do presidente desta agrupación de voluntarios. Voceiro popular. Ben, moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, facía un símil que non é un símil por todo o goberno. Non ten nada que ver que membros ou exmembros de grupos políticos como o seu, como o meu, elevemos unha imaxe para ciudad da Semana Santa, non ten absolutamente nada que ver que a situación que estamos con e que nada que ver, a agrupación de Protección Civil é un organismo civil de carácter público, etcétera, con esta elección con as estruturas públicas non ten nada que ver, absolutamente nada que ver o símil que fixo, é que é unha comparación incluso odiosa, non viña a conto de nada, absolutamente de nada. Non se ríe, non viña a conto de nada. Participa este Guedil perfectamente nestes actos, igual que compañeros do seu partido. Non ten absolutamente nada que ver, e me gustaría empezar por aí. Segundo, me parece correcto que vostede respalde o 100%. Tamén lle digo unha cuestión. Seguramente é coñecedor de gravidade da dimisión ou de emitir un parte falso. Se se dá que o parte non corresponde á realidade e se demostra algo con as imaxes, vostede está respaldando ao 100% un parte que habría que investigar, que é o que lle pedimos, investigar un pouco máis. Vostede respalda ao 100% o parte, me parece ben, defende o edil do seu grupo, me parece estupendo. Perfecto, pero ollo, a emisión e a redacción dun informe dun parte que pode ter falsedade, vostede sabe que ten gravidade. Con respecto ás accións de mantemento, obviamente, claro que hai que facelas, pero lle digo unha cousa, o que nos trasladan veciños, que igual teñen máis, é que a embarcación se encontra fondeada e os tripulantes en modo recreo e bañándose. E máis, a súa chegada a Betanzos, e igual vostede tamén é coñecedor, a mellor, a súa chegada a Betanzos, testemunhas no porto de Betanzos ver unha serie de accións que dende logo mantenimento non era. E se é certo, que non sabemos, por eso pedimos explicación, se é certo que a bordo hai tripulantes alleos á agrupación, pois máis grave é. Pero lle digo máis, lle repito, a embarcación non pertence aos Afraga. Se se fai unha labor ou unha acción fora do Concello, ten que haber unha justificación. De mantemento non, de proba dunha lese dun motor non, hai suficientemente cancha para unha embarcación neumática facer unha proba de motor ou de hélice. Os que debemos saber. Ese pasa unha emerxencia no momento que están fondeados en modo recreo.
onde está a embarcación? Que fai fora de? Se é certo que tripulantes alleos á agrupación Protección Civil ou alleos a esa entidade estaban a bordo, que é o que pasa se sucede algo? Se a embarcación lle pasa algo ou algún dos membros lles pasa algo? O que pedimos tamén é explicación de todo isto, que ao millor, xa que está un dos edís implicado, tamén debería explicarnos e que nos diga non había tripulantes alleos a bordo. E que nos pode explicar, ou incluso o presidente da agrupación, que é tamén empleado deste ETA, que nos diga, que nos ratifique que non había tripulantes alleos a esa entidade na embarcación. Todo isto, por eso pedimos explicacións, porque consideramos que se a situación é así, é grave e preocupante, o decía o portavoz nacionalista. Xa, lamentablemente, moitas veces as institucións teñen a imaxe que teñen. E con estas accións pode ser peor. Non é ningún ataque personal, non é ningún ataque hacia unha persona en concreto. O que acabamos de facer é simplemente trasladar, porque nos veu por dúas partes, por testemunhas no Concello Veciño de Miño e por testemunhas no Porto de Betanzos, dunha situación que esa xente considera escandalosa. Vostede dice que se parte de servicio con eso. Moi ben. Se se demostra que se parte de servicio non é así, e esa xente ten imaxes, cuidado. A ver a que nos afrontamos. Por eso pedimos esta explicación, e por eso pedimos que se investigue correctamente. Eu creo que me parece ben que xa un informe por parte do presidente da agrupación. Estupendo, correcto. Que menos. Agora ben, ollo con se parte de servicio. E ollo con respaldar, sen ir máis aló dunha investigación, e decir que simplemente porque o fai o presidente da agrupación vai a misa. Cuidado. Entonces, exiximos máis claridade nesto. Esto lo traemos porque simplemente nos lo trasladan e nos din que hai que levarlo porque é escandaloso. Simplemente. Non é ataque personal a nada. É que consideramos que é unha situación que, oye, que se deu así, oye, pois non pode volver a suceder. É grave. Porque que aparte hai testimonios que nos dicen que é algo que non se dá, o sea, que se deu máis ocasión. Se isto sucede así, hai que corregilo. Hai que cortalo, obviamente. Guste máis ou guste menos. Ese era o motivo de hoxe traer isto aquí. Que había que haber asuntado mellor antes a exposición de motivos a moción de Parque de Velas? Pois probablemente, claro que sí. Ustedes tamén teñen un informe, non ten nada que ver. Teñen un informe de ser estado por la mañana, bueno, nos deron lectura ahora, estupendo, perfecto. Nos parece ben que xa se importa, faltaría máis. Pero ollo. De momento nada máis, moitas gracias. Voceira nacionalista. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, eu reitero as palabras da miña intervención anterior. Apoiamos a urxencia da moción porque consideramos que a veciñanza de Betanzos ten dereito a recibir explicacións. Estas explicacións foron dadas, en menor medida. Simplemente quero afondar nesa cuestión da confianza da veciñanza nas institucións e da exemplaridade que a veciñanza agarda de todas as persoas que estamos hoxe aquí presentes. Non imos afundar máis no debate, porque consideramos que non nos leva a ningún lado, moitas gracias pola súa atención. Nada máis. Moitas grazas. Voceiro socialista. Sí, simplemente reiterar, apoiamos e creemos ao 100% como manifestado polo presidente da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil. Ustedes piden explicacións, as presentou mediante un escrito e nós as asumimos. Manifesta que defendemos un parte escrito por Medina, que insisto, o parte o fai o presidente e a saída a fan dous voluntarios. Fago a comparación con outra entidade, con outros concelleiros, fago a comparación de que eses concelleiros están nesa actividade, nesa asociación, a modo persoal, non a modo institucional. Este concelleiro do grupo de goberno está na agrupación de voluntarios de Protección Civil de modo persoal, como o estaba antes de ser concelleiro, e como espero que siga cando deixe de ser concelleiro.
Eso é o que dixen, e o reitero. O señor don Andrés Pandelo Torres estaba como voluntario, non como edil, porque non ten ninguna competencia delegada pola alcaldía para realizar tarefas de protección civil nin dirigir ningún operativo. Non ten ninguna competencia. Estaba ali facendo unha práctica de navegación segundo se desprende no informe e do parte emitido por o presidente da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil de forma voluntaria, como membro da agrupación e non como concelleiro. Falan vostedes de presuntas imaxes. Non... é un debate que non me gusta, pero miren, a este grupo de goberno lle chegaron un título de imágenes, non vou citar nombres. Eu vi imágenes, cando non se podía manter reunións entre conviventes nunha finca do Albocero. Vin imaxes recentemente deste fin de semana, cando non estaba permitido a reunións exteriores de máis de 10 persoas non conviventes, e as vin tamén, que se estaba incumplindo. Pero como son imaxes da vida persoal, este grupo non vai entrar nese tipo de debates estériles. Este grupo de goberno recibín tamén de vecinos e de veciñas imaxes en pleno confinamento de algún membro ou membra voceiro, presidindo dúas vivendas distintas. Voceiro socialista. Voceiro socialista. Voceiro socialista. Pídolle, por favor, que non vaya por aí. Non, é que non vamos a ir por aí. O que estou reflexando é que hai que discernir a vida privada. Voceiro popular. Voceiro... Rematou o debate. Ahora vou falar eu. Rematou o debate. Non me gusta por onde estaba falando o voceiro socialista e o interrumpín, pero tampouco me gustaba nada por onde discurría o discurso do voceiro popular. E voulle explicar por qué. O Partido Popular anuncia en prensa que vai presentar unha moción de urxencia, creo recordar que o xoves pasado, e explica os motivos na prensa. Evidentemente, enterámonos deso pola prensa e pedimos explicacións, evidentemente. Hasta aí, todos de acordo. O presidente da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil de Betanzos, a agrupación que creo que a todos e todas nos merece o maior dos respetos. Creo que a Corporación de Betanzos lle debe todos os respetos a esta agrupación, non só pola súa actuación no último ano e medio, senón dende sempre. O presidente, repito, da agrupación presenta hoxe por rexistro un informe porque entende pola prensa que se vai a debatir hoxe esta moción de urxencia e pide nese informe que se lea de lectura del no pleno, e por eso se dá lectura. Pero o que hasta aí todo perfecto. O que non pode ser, voceiro popular, é que dende a corporación poñamos en dúbida determinadas cousas. En xeral, igual que non podemos poñer en dúda, entendo os informes técnicos de técnicos e técnicas municipais do Concello, vostede puxo en dúbida na súa segunda intervención, falou dun parte falso. Eso é gravísimo. Si, non diga que non, está grabado, senón escoitaremos a grabación. Isto non é un debate, agora estou falando eu deixei-no falar. Falou na súa segunda intervención ou puxo en dúbida se houvese un parte falso, que sería grave. Por tanto, está poñendo en dúbida que a agrupación, o presidente neste caso, que foi o voluntario que fixo esa
saída, non sei cal é o nome técnico deso que se fixo o día 15, e que fai ese parte que veía de aquí con número, data e un código, insinuou, cando menos insinuou que podería ser falso. Eso é grave, claro que é grave, é grave. Eu o que si lle quero incidir é que en principio a corporación entendo que ten que poñer en valor o informe que fai o presidente desta agrupación, e era o que reiteraba o voceiro socialista, que nos remitimos a ese informe, que é o que di o que aconteceu nesa data. Reitero tamén que creo que podo falar en nome da corporación cando falo do respeto e do valor da agrupación de voluntarios e voluntarias de protección civil. E o que me doe, que era ao que facía referencia a voceira con moi bon criterio dende o meu punto de vista nacionalista, cando decía que cousas como esta fan que a cidadanía perda a confianza nas institucións, coincido absolutamente, e preocúpame, pero son cousas como esta, o poñer en dúbida cousas como esta, o poñer na prensa sen datos, sen, non sei, sen garantías, temas deste tipo, o que fai que a cidadanía poña en dúbida, neste caso, a actuación de voluntarios de protección civil, neste caso. Noutros casos, outras actuacións. Eso é o que doe. A min o que me doe é que se poña en dúbida a actuación de protección civil, porque se teñen probas de outra cousa, voceiro popular, si que lle digo que as presenten donde as teñen que presentar. Se teñen probas. Pero poñer en dúbida e deixar no aire posibles partes falsos ou posibles imaxes de non sei que, non. Dañar desta forma a imaxe dunha agrupación como a de voluntarios e voluntarias de protección civil de Betanzos, pídolle a toda a corporación que non. Entón, se hai probas, hai que presentalas onde corresponde. Se non, dende logo creo que a corporación, e dende logo o Grupo Socialista si o vai a facer, debe ceñirse ao informe presentado polo presidente da agrupación. Repito que coincido en que o grave deste tema é que por cuestións deste tipo a cidadanía poña en dúbida a confianza nas institucións ou en actuacións de agrupacións deste tipo ou de entidades sen ánimo de lucro como poderían ser outras. Entón, ese creo que non é o camiño. Creo que non é o camiño. E reiterar o que creo que tamén con bo criterio dixo o voceiro socialista na súa segunda intervención. Hai edís de calquera cor política que na súa vida persoal pertencen a outras pois a asociacións veciñais ou a clubes deportivos ou a entidades sen ánimo de lucro. Moitos e moitas da corporación actual, das pasadas e seguro que das futuras. Creo que hai que saber separar e que debemos dar exemplo en saber separar nós, os integrantes da corporación. E ata onde eu sei, e como ben dixo, repito, o voceiro socialista na súa segunda intervención, Andrés Pandelo Torres, que si é edil desta corporación, tamén é, dende moito antes, voluntario de protección civil. E ese día, nesa data e nesa embarcación, actuaba como voluntario de protección civil. Que é edil tamén, por suposto, evidentemente. Ben, creo que o tema
é delicado. Creo que non me gusta que se poña en dúbida, repito, a actuación dunha agrupación como a de Protección Civil de Betanzos, e creo que non se poden deixar dúbidas por si acaso se cadra, se fose falso, non hai. Creo que a corporación, mentres non se demostre o contrario, debe respetar, crer e ceñirse ao informe presentado polo presidente da agrupación. Dito eso, como na moción de urxencia non había que votar nada, vamos a pasar ao punto seguinte, que é o de rogo se pregunta, señor secretario. Hai outra moción de urxencia, perdón. Sí. Non sabe. Hai outra moción de urxencia? No, simplemente era un minuto por aclarar, simplemente. Señor voceiro popular, creo que o tema está explicado. Tivo dúas intervencións. Eu simplemente din a miña opinión ao rematar o debate. Non me gustaba por onde corría o debate, non me gustou a súa intervención, non o interrompín, e non me gustaba a segunda intervención do voceiro socialista e si o interrompín. Creo que esas dúbidas, das que se falou no debate pola voceira nacionalista non poden quedar no aire. E pídolles a todos os voceiros e voceiras da corporación que non as sembren nos plenos deste concello. Non hai outra moción de urxencia? Non. Daquela, señor secretario, pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, rogo se preguntas. Ten a palabra para dar lectura ás preguntas do pleno anterior a voceira do Grupo Municipal. Gracias, señora alcaldesa. Paso a dar resposta ás preguntas do BNG sobre xogos infantís inclusivos e accesibles. O Goberno local se deu pasos na instalación de xogos accesibles, concretamente no Parque Infantil do Pasatempo. Entendemos que se deben dar máis pasos neste tipo de instalacións e a proposta que realizan parecenos unha boa idea para ter en conta. Respecto ao servizo de autobús aos campos, o Goberno local segue a traballar coas compañías de transporte para tratar de ofertar esta posibilidade á nosa veciñanza. Sobre o procedimento de reserva de prazas no comedor escolar. Debido á crise sanitaria que estamos a padecer e posto que son centros de familias as usuarias deste servizo municipal, para evitar aglomeracións e situacións de risco nas dependencias municipais, estableceuse un procedimento telemático. O primeiro paso dado foi enviar un aviso a todas as familias usuarias a través do servizo avalar da Consellería de Educación, en colaboración coa dirección do Centro Valles Villamarín, no que se ofrecía a formación necesaria para tramitar as matrículas. Nesta formación participaron 80 familias. Unha vez aberto o proceso de reserva de prazas, dende o Concello facilitouse e deuse resposta individualizada ou presencial a todas as familias que non foron quen de realizar o trámite de forma telemática, polo que non quedou ningunha petición sen atender. Respecto ás obras da Rúa Pintor Seijo Rubio, as obras aínda non están recibidas polo Concello, posto que a dirección da obra considera que hai unha serie de actuacións por rematar. Polo tanto, todas as cuestións pendentes están sendo supervisadas pola dirección facultativa e teñen que adecuarse ao proxecto de obra. Sobre o Camiño Os Caneiros, o tramo que transcorre polo noso termo municipal e que sufriu un derrubo está sendo reparado nestes momentos, logo de recibir os permisos sectoriais oportunos e finalizado o procedimento de licitación. O tramo pertencente ao Concello de Coirós, logo dunha xuntanza entre os responsables de costas e os dous concellos, vai a ser modificado no momento no que se conte coa disponibilidade dos terreos. Respostas ás preguntas do Partido Popular. Respecto á rede cultural da Deputación, a afirmación que realizan que o noso Concello só conta con 2 actuacións dentro desta rede provincial é mentira.
Poden comprobar na web provincial que o noso Concello vanse levar a cabo 30 actuacións sobre as actuacións realizadas por Viacua en Piadela. As actuacións levadas a cabo por Viacua na zona de Piadela consistiron na revisión realizada mediante cámaras das redes de saneamento e pluviais e a posterior conexión correcta da rede de fecais e pluviais existentes. Estas actuacións foron debidas a unhas obras levadas a cabo pola Deputación Provincial na súa estrada, en as que se realizaron unhas conexións erróneas, e por unhas obras realizadas polo propio Concello no ano 2008, en as que tamén se realizaron unhas conexións erróneas de fecais á rede de pluviais. Respecto aos postes retirados na Rúa dos Xudeus, os postes que citan non se tiraron, retiráronse debido a que a base dos mesmos deterioráronse co paso do tempo. Estáse a estudar a instalación de elementos de outro material. Sobre as obras da Rúa da Marina, a previsión das etapas de obras son as que figuran no proxecto realizado polos técnicos municipais. Os atrasos producidos na execución que non estean xustificados terán como consecuencia o establecido na Lei de Contratos do sector público. Moitas grazas. Moitas grazas. Señora voceira nacionalista, ten a palabra para ler os seus rogos e preguntas. Moitas grazas, señora alcaldesa. Paso a dar lectura ás preguntas ao pleno do 27 de xullo de 2021. Primeira pregunta. Desde o PNG temos trasladado de maneira recorrente o mal estado da zona nova do Parque do Pasatempo. Suciedade das lagoas, mal estado mobiliario das pezas escultóricas, véxase, por exemplo, o estado do hórreo, misteriosa desaparición do reloxo de sol. Logo da realización dos concertos que están a ter lugar no parque, as protestas neste sentido veñense acrecentando. A sociedade existente une os restos das festas e dos botellóns que se realizan antes e despois de ter lugar os espectáculos. Na mesma liña, as persoas que asisten como público protestaron polo mal estado dos aseos, que se asolagaron e fixeron que os lavabos femininos permanecesen inutilizados nalgúns espectáculos. Que medidas teñen pensado adoptar para solucionar estas deficiencias? En que prazos? Segunda pregunta. Nos días pasados, diversas persoas que emprenderon o seu camiño mandeo arriba cada campo dos Caneiros informáronos de que o Servizo de Guardarríos da Xunta de Galiza está a solicitar permisos de navegación pola zona. Segundo estas persoas, informanos de que a zona pertence á rede natura e de que compre contar cun permiso, similar ao das queimas, para navegar polo mandeo e, en caso de non telo, serán apercibidos pola conseguinte sanción. A navegación desde Betanzos ao campo dos Caneiros é unha tradición no noso concello que contribúe igualmente a unha mellor conservación do río e do seu entorno. Son vostedes conscientes desta realidade? Pensan pedir algunha explicación á Xunta de Galiza ou están de acordo con estas actuacións? Terceira pregunta. Desde hai varios meses, a Biblioteca Municipal Castelao ten un horario reducido que imposibilita o seu uso polos estudantes do concello, por ser esta a única sala de estudo de que dispoñemos en Betanzos. A pesar de ter rematado o curso escolar, son moitas as persoas, opositores fundamentalmente, que precisan un lugar axeitado para preparar os seus exames. Valoran vostedes a posibilidade de habilitar unha sala de estudo alternativa da Biblioteca Municipal? En que lugar e en que prazos? Por outro lado, cando retomará o seu horario habitual a Biblioteca Castelao? Cuarta pregunta. A veciñanza de Infesta ten manifestado en numerosas ocasións a súa preocupación pola perigosidade do cruce que une o camiño real da Infesta coa estrada comarcal que une Betanzos con Mesón do Vento. A pesar de sermos conscientes da titularidade autonómica da estrada en cuestión, sería posible instalar un espello no mencionado cruzamento? En caso negativo, poderíase instar a Xunta de Galiza que levase a cabo esta sinxela medida que melloraría a seguridade viaria? Asemade, os vehículos privados adoitan aparcar nas inmediacións do cruzamento impedindo a correcta visibilidade. Sería posible levar a cabo un pintado que impedise o aparcamento nas proximidades da zona? E quinta e última pregunta. Son moi numerosas as persoas que nos teñen trasladado o seu malestar pola presenza de ratas de grande tamaño en diversas zonas do concello, tanto na parte urbana, mesmo na praza do campo, como nas áreas do rural. Estas ratas proliferan debido á falta de limpeza das ficas abandonadas e do mal estado dos predios urbanos e rurais. Valoran vostedes a posibilidade de levar a cabo unha campaña de desratización no termo municipal? En que prazos? Ben, aproveito para desexarlle boas noites a todos e, en especial, non me coce o corpo senón lle mando un saúdo a veciñanza de Requián que hoxe debería estar celebrando as súas festas e que por motivos evidentes non podemos facelo. Boa noite a todos e a todas. Moi boa noite, pois sí, claro que sí. Voceiro popular, ten a palabra. Registraremos mañá o registro ás
os ruegos e preguntas. Gracias. Pero non da lectura. Ah, vale, perfecto. Vale, gracias. Ben, pois daquela, sen máis temas que tratar, sumámonos ás palabras da voceira nacionalista respecto aos veciños de Requián e todos os das parroquias que non puideron nin poderán celebrar as súas festas en datas pasadas e en posteriores datas. Nada máis, levantamos a sesión. Boa noite a todas e a todos. Boa noite. Moi boa noite. Bueno,